arriba. Que tal, Martiña? Como estamos, Marta? 6 arriba van, último cuarto, non sei canto queda, pero veña, joder, veña, que ganamos. E eso, cando acabe o partido e tal, pois verase por aquí e xa empezaremos coa charla. E o tema vai ser hoxe eso, imos falar con Fran o que cadre, xa sabedes que aquí non hai final. Aquí sabemos cando empezamos, pero non cando se acaba. Estás ben? Pois alégrame un montón, Marta. Está toda contenta ca súa camiseta do Burela. Por fin entreguei. Solo me queda unha cousa por dar de todas as que sortei. Madre mía, son un puto desastre. Solamente me queda unha cousa por dar. Despois de non sei cantas semanas, teño todo entregado, solamente me falta unha cousa. Joder. A partir de agora vou sortear... Mira, iba a dicir, a partir de agora vou sortear na máis que códigos online e que esos pasos por mensaje e xa está. E hoxe xusto vou sortear dúas cousas que son físicas e teño que envialas. Pero bueno. Eso, durante a charla depende a ver a que hora ven Fran, eu quería que estuvera ele aquí para o sorteo, para que vexa tamén un sorteíño e todo o rollo en directo. Imos sortear a camiseta do Dumbría e tamén unha taza do Ézaro. Déixame poñer por aquí imagen, añadir. Teño tantas imágenes metidas. Teño tantas imágenes metidas aquí que madre mía. Quieto. Xa ando liando a parda. Déxame transformar isto por aquí. A la izquierda. Que tal, galleguiño, como estamos? Mira, aquí tendes. Vese ben? Vese ben, non? Camiseta do Dumbría. Club de fútbol. Bueno, poñer tamén. Vale, mía, moita sorte no stream. Intentarei poñelo de fondo, pero bueno, non o podo ver, evidentemente. Pero intentarei terche de fondo. Isto nunca o fajades. Se queredes ser un pouquiño curiosos e profesionales, estas cousas preparádeas antes, sabes? En vez de estar xogando a Fornite como estuve en eu, preparade estas cousas e así non daredes vergonza, como estou dando eu agora. Entón isto, preparádelo e quedades como a Dios. E non agora quedades aquí como uns cutres como a min. Entonces, camiseta. E atendes, camiseta. E á esquerda vamos poñer a taza. Teño como 30 imágenes cargadas aquí no Streamlabs. Fora coñas. Sobre 30 a 35 imágenes. E aquí a taciña. Deixa poñer por aquí. Por se alguén se pregunta, non me olvidei dos muñequiños, están arrancando. Os muñequiños están arrancando. Conectar. Vamos ya. Debería estar arrancando xa. Ok. Mira que taza máis chula, Madre mía, que cousa bonita, chico. E ahora añadimos texto. Texto. Taza. Porque cunca non é e non sei como se di taza en gallego. Así que vai taza. Quieto. E atendes. Madre mía, experto en diseño gráfico. Madre mía, madre mía. Vai a nivel Maribel. Cuidado. Eso é o que se sortea hoxe. Esto. Mira. No, esta... Claro, que estou me vendo ao revés. Isto é o que se sortea hoxe. Unha taza e unha camiseta. Prometo enviala
a quen lle toque antes do 2022. Prometo. Está aquí grabado, prometo enviala antes do 2022. E despois, claro, cando acabe todo, se non acabamos ás 6 da mañán, pois habrá que poñer un pouquiño de musiquita. Disfrutar do viernes, que se acabou a semana. Hostia, madre mía, compito con Siro. Está Siro con Javi Ureta. Joe. Joe. Eita, Marta da fe de que as cousas chegan. Tardan, pero chegan. E lévanse á porta da casa. Lévanse á porta da casa se levan as cousas. Madre mía. E teño que probar unha cousa, que lle teño que poñer un tema a Fran. E non sei onde o teño xa. Onde o teño o tema? Xa perdín a canción. Espera. Non o podedes escoitar, que senón é un spoiler. Aí, quitamos o sonido. Vale. Xa teño aquí a canción. Xa teño aquí a canción, que lle teño que poñer despois a él. Nada, se tendes algunha pregunta, se queredes facerlle algunha pregunta ou así, eu ao mellor non estou todo... Normalmente cando falo así, cando fago entrevista ou tal, entrevista, non estou tan atento ao chat como estou normalmente pola semana. Entonces, se vos apetece, teño no Discord xa un canal que se chama Preguntas Invitados. Entonces, pois, deixádemo por aí, a min é máis... A ver, que se a poñedes no chat e a vexo tamén a intento apuntar, Pero se me deixades por aí, pois, oye, eu xa me quedan aí ordenadiñas e xa as podo facer... Xa as podo facer máis fácil, non teño que... Porque co chat, se se fala moito no chat ou tal, pois claro, ao final acaba indo para arriba e algunhas pérdense, outras non as vexo. Cousiñas. Vale, Hanou Basque Coruña, chavales. Vamos aí. Hanou Basque Coruña 74-66. A canto é isto? Que é? A mellor de 5? Non sei se é a mellor de 5 ou a mellor de 3. Pero vamos aí. Vamos aí, que isto é para subir a ACB, Isto é para subir a primeira, ojo. Que non é moco de pavo, Non é moco de pavo. E vale. Joder, onte estuvamos vendo Casados a Primeira Vista e que fixo, non sei, aí un final inesperado puto capítulo xusto antes dunha boda que vaya cabróns, vaya cabróns. E nada, os que vaiades entrando, que non vos de medo falar polo chat, que aquí a verdade é que temos un ambiente no chat super guai, super guai. Escribide sin medo, que tamén mola moito cando a xente escribe, cando a xente participa. A verdade é que o que está aquí deste lado mola moitísimo ver que a xente escribe, que a xente interactúa. A ver, a min pásame, eu algunhas veces estou vendo algún canal e pois, olha, teño de fondo e non escribo nada, tal. Pero sí que suelo intentar escribir porque eu sei que a quen está emitindo molalle que a xente fale, que a xente interactúe. E evidentemente, se non me seguides, pois, olha, axudádeme, que o follow é gratis, non costa nada. A min non me dan nada, pero joder, chegar así a unha cifra como a 700, pois faiche ilusión, eu que sei, faiche ilusión, diste, oye, pois algo ben estaremos facendo para chegar a 700. Si que é verdad que moitos deses dache vergonza. Te dá vergüenza
Que non che dea vergonza, hombre. O que sale aquí deste lado son eu. A vos solamente se vos ve aí un nombre. Que estaba dicindo eu? Fuíseme, que estaba dicindo eu? Ah, eso, nada, que eso, que non vos dea medo falar, que para eso estamos, que moita suerte no sorteo. Donde está aquí o de entrevistas? Aquí. Isto está aquí, vale. É que eso, a ver se chegamos hoxe aos 700. É complicado, pero oye, intentarémolo. Intentarémolo. Se tendes un Prime e me queredes deixar, pois guai. Se sodes ricos e me queredes axudar a facelo parvo por aquí, teño un Patreon que o recordarei bastante porque a Miguel gusta o carto. Miguel é unha persona que lle encanta o carto. I love dinero. Entonces queremos dinerito que fai falta. Fai falta. E tamén comentar. Estou facendo tempo, mentre non ven Frank, que acabou o partido horas, vou contar a minutiños. Tamén comentar que estuve vendo hoxe as estadísticas de Twitch Gallego, que están na súa página web, twitchengalego.gal, creo que é, pode ser. twitchengalego.gal. Aí está. E pareceme unha salvajada unha das estadísticas que hai, que é que somos ahora mismo, bueno, somos, eu falo en plural, hai 9.330 contas diferentes seguindo a streamers en gallego. O sea, estamos a punto de chegar a 10.000 seguidores únicos. Porque vos sabedes que, eu que sei, pois mira, por exemplo, Marta, que é a última que comentou aí, pois Marta sígueme a min, sigue a Enxebre, sigue a Recuncho, sigue, bueno, a todo o mundo. Entonces, claro, se te pasa a contar os meus seguidores máis os de Enxebre, máis os de Recuncho, claro, a Marta contala 3 veces. Pero non, estamos falando de seguidores únicos, cuentas únicas que siguen a canales de Twitch en gallego. Estamos a punto de chegar ás 10.000. E a min pareceme unha barbaridade. Unha auténtica barbaridade. Porque eu acordome cando... Eu mira que empecé tarde, que eu empecé en noviembre. A emitir empecé en noviembre. E cando empecé eu, que había? 10 contas? Habería 10 contas, 20. Mira, pois... a ver... Mira, cando empecé eu había 19 contas. 17, 19 contas, máis ou menos. E estamos agora en 87. 87 canales que emiten en gallego. Así que... Que vos vou comentar? Que sodes a pera, chavales. Sodes a pera e... E isto era esa vos, que, a ver... Eu emito aquí porque me gusta emitir e porque me gusta facelo, pero... Se non me ve ninguén, evidentemente, eu non vou emitir. Se me ve ninguén. Se me ve ninguén, eu poño a miña serie e has. Non teño nada que andar por aí. E se o fago é porque vos estades aí, basicamente. E anima un montón ver así que a xente che responda, claro. Que tal, pichón? Que tal? Oye, vos non estabades nun torneo, Val Galicia, que eu vin outro día que pasastedes a cuartos, pero perdín a pista deso. Como foi ese torneito? Eu vin que pasastedes a cuartos. Pa que non o sepa, Val Galicia pois representa a un equipo de voleibol de Lugo, que non sei en que categoría estades, pero se queres poñer por aí a cuenta de Instagram do Xabarís, pona sin fallo,
faites pan, amigo. E temos pendiente un por aquí. Temos pendiente unha charniña por aquí para ver como é eso do voleibol gallego. Que a verdade é que pouco controlo. E o tendes, Xabaríns Volei. En Instagram, En Instagram. Xa levo medio ano seguíndote, que rápido pasa o tempo. Pois sí, mira. Ti seguístesme casi ao principio, así que xa vedes o que ten esta cuenta. Esta cuenta ten 7 meses. 7 meses ten esta cuenta. E aquí estamos. Manda carallo. Que rápido pasa o tempo. A ver se podemos facer unha festa grande para o primeiro aniversario. A ver se podemos facer unha festiña grande. E tamén quería facer unha cousa, que é que... A ver onde teño isto, vale. A ver onde teño isto. Onde teño isto? Descargas. Onde teño isto? Quero vos poñer un vídeo. Mentres non ven, Fran, quero vos poñer un vídeo, que é un vídeo que me mandaron a xente de... Eva! No, camiseta fuera, isto fuera. Mandoume a xente de Dumbría. A ver que vos parece. Un videíto que eles pasaron este vídeo en Fitur 2008. Para que sepades un pouquiño, que non conozades Dumbría, pois, para que sepades que é Dumbría. Pois Dumbría é isto. Está sin sonido? Non. Aquí hai algo máis que a Dumbría, pero bueno. Isto xa é Costa da Morte, pero bueno. É o vídeo que levaron a Fitur. Isto é Louro, a Lagoa de Louro, o Mirador de Carnota, o Puente do Ézaro, ca Volta Ciclista a España. Como non se ve? Como que non se ve? É porque non se ve. Hostia, non me pilla o VLC. É porque non me pilla o VLC. Sí que se ve en negro. Sí. É porque? Pois vou ter que facer unha captura de pantalla. Vou ter que facer unha captura de pantalla. Non me pilla. Non sei porque non pilla. De ventana non o pilla. Pois, aí tendes Carnota. Este é Corcubión, Muxía, Fisterra. Este é Louro, o Monte Louro, a Lagoa de Monte Louro, o Mirador de Carnota, o que dicía antes, o Puente de Ézaro ca Volta Ciclista, a subida ao Mirador do Ézaro, que é impresionante.
Aí está Vendorai. E aquí tendes o mirador do Ézaro, co Ézaro ao fondo, con Fisterra. Este é o vídeo que levaron a Fitur no 2018. E despois levaron outro a Expo Ourense o ano siguiente. Que non sei porque non se me vai ao debaixo. Aí. Como vedes, xa sea Dumbría, xa sea todo cai na volta, é 100% recomendable. O sea, se non o conocedes, está destardando. O sea, se non o conocedes, está destardando. Ai, madre mía, carne a parrilla. Isto é na de boda, isto é na bodañeira. A carballeira. Esta é a iglesia de Berdiojas, creo que é. Ponte Olveira. A Pedra Cabalgada. O Ézaro. Aí tendes o Pindo ao fondo. É o máis bonito que é o Ézaro, o Monte Pindo. A miña aldea, a miña aldea. Quieto. Sí, está raro. Estamos xa falando aquí con Fran, chavales? Non é que vos deixar aí abandonados. Non sei por qué, tío. Non sei por qué. Bueno, é igual. Déixame poñerche por aquí. Claro, ti a mí non me ves, evidentemente. Ah, sí? Ah, pues entonces vesme con retraso. Entonces vesme con retraso. A ver, por aquí. Xa estás en pantalla. Estás xa na pantalla. Dalle, dalle. Ves despeinado do tremendo partidazo. A verdad que hubo que roerlo, ¿eh? Houbo que roelo. Pois nada, chavales, aquí tendes xa a Fran con todos vos. Hola Louro, hola Marta, hola a todos. Que ven de ver o Vázquez Coruña, que ganaron. Sí, sí. Estaba, Ganaron. Además, estaba costó preguntando un agora, traballo, ¿eh? que é, ao mellor de 5 ou ao mellor de 3? Que non nos sigo moito, a verdad.
E foi que me dixo, oye, ponlle isto, Fran, a ver que lle parece. E a parte é tal cual, o sea, é que é a realidad. Sí, sí, Básicamente é sí, a sí. realidad. Así, exactamente. Pois sí, sí. Recuncho Gamer, vamos a volver a facer a publicidade. Recuncho Gamer. Si, no, Xa non sabes o que é Recuncho Gamer? E de Recuncho Gamer, busca de Recuncho Gamer. estou buscando o enlace, de feito. Aí. Porque aquí, claro, os que veñen, estende o enlace a Reconcho Gamer. Claro, aquí a xente ven acostumbrada a Twitch de ver a Ibai, a Auronplay, a toda esta xente que está deitada nun sofá e di, pon esta imagen, de repente, placa, sale unha imagen maravillosa, pero claro, esa xente ten 20 personas detrás que lle fan as cousas. Aquí estou eu Aí solo. está. Nós aquí tamén hai 20, pero hoxe o realizador pediu o día libre, Claro, os cámaras tamén tiñan aí unha historia, bueno, estamos ti máis eu, claro, é que de hoxe garda. cadrou xusto que xogaba o Vázquez Coruña a ida do playoff e puxáronse 3 enfermos, a un rompiu o coche e outro dis que chovía moito e que non podía vir. Eu Xúntasenos todo. casi non veño, así que imagínate. Xúntasenos todo. E Sí, nada, sí. esta canción véanme genial para abrir la lata, meu. Que rayos pasa? Abrir a lata, joder, Que eso é o rayos que pasa? buscou o Depor moitas veces este ano, abrir a lata. Tamén é verdad, pero Sí, sí. que rayos pasa? Estaba Ostras. aí un señor moi guapo que estaba feito, que todo o mundo quería, e de repente, plas! A tomar Isto é por... o Depor. Uh, Horario infantil? Bueno, non, xa non é horario infantil. Sí, a ver, é que o que pasa no Depor de un tempo esta parte é alucinante, Eu Bastante, eh? outro día, sí, ainda nun dos programas de Coruña Deportiva desta semana dicía, joder, eu ando, bueno, estou tamén suscrito a Amazon e tal, hai varias series que, vamos, a mí casi todos os Para, contidos para, para, Poch, audiovisuais. para. Dime. Estás Dime. suscrito a Amazon Sí. e non tes conta de Twitch? Quen che dixo que non teño conta de Twitch? Hai que dar ese Prime! Hai que dar ese Prime! Amigo, imos deixalo aí, Imos... Xa sabes que eu son dos que ando en Windows e como me abras moitas ventanas xa non sei por onde íbamos, Nada, xa teño un objetivo na vida. Nada, dalle, Non, dalle. non ando moi lonxe. Non, tío, dicía que a min todos os contidos audiovisuais que hai relacionados co deporte e tal, me trago todo, non? E en Amazon a verdade é que hai varias series están moi chulas, non? Vendo como é a vida pois por dentro dun clube, hai unha do Borussia de Dortmund, hai outra do A Tottenham. do Tottenham vineu. Esa vineu. Sí, a do Leeds, que está moi ben, a do Leeds de Bielsa e tal, o sea, hai cousas moi chulas, non? Pero ainda así, por moi chulas que estean, o sea, comparadas co do Depor, Olvídate. son todas unha merda, o sea, Olvídate. o que parece que é unha trama aí super buah, que che mantén en tensión, dis, Dios mío, tío, pero isto é comparar os Fruities con Star Wars, o sea, Sí, outro rollo. sabes? É outro rollo. Non, a ver, sorprendente unha vez máis, non? Que bueno, pois cando crees que, bueno, que o que se viu nos últimos tempos serviu para chegar á conclusión de, bueno, veña, pois imos dar estabilidade a isto, imos deixar que este home que chegou aí cando estábamos pois atravesando un momento delicado, pois que teña oportunidade de empezar unha tempada, que ademais, bueno, pois é de Coruña, e eu coido que todas esas cousas tamén suman e tal, bueno, pois cando parece que o único que quedan son os míticos flecos, pois vai e se cae todo. Se te quedas cunha cara, bueno, pois coa mesma cara coa que se quedou boa parte da afición do Depor, non? É Que, que... home, chega un momento onde dis, bueno, veña, que máis vai pasar, non? Ou seja, é complicado e seguro que moita xente di, jolín, pero quen tivo razón, quen non tivo razón? Mira, cada quen che pode contar as súas versións, non? E a verdade, nos últimos días, hai que dicilo todo, chega máis información dunha das partes que da outra, non? Sí, A é mí que... me parece que o Depor ten un problema de comunicación importante a Moi importante. corrixir, non é porque non haxa vos profesionais no departamento de comunicación, que os hai,
pero o deporte ten un problema de comunicación e, polo tanto, bueno, pues te tes que poñer as pilas, porque hai un lote de xente aí fora que está esperando que lle des información, pero en certo modo que animes tamén, non? Que esa relación ten que fluir, non? E, sin embargo, parece que o de portas para dentro coce todo e de portas para fora non hai nada que explicar e non é así, non? É certo que hai pois, unha intención clara no Depor de que empece a funcionar como unha empresa, digamos, tradicional, pero que o Depor non é unha empresa tradicional, é Claro, é unha que o fútbol é empresa, unha distinto. sociedade anónima deportiva, é un clube, non? Que é un clube deportivo, que é unha sociedade anónima e que esas dúas cousas pois teñen que casar. Como? Bueno, pois evidentemente como a sociedade anónima que és, non estás para andar queimando billetes, nin para andar desperdiciando cartos, nin cousas polo estilo, pero tampouco eres unha empresa normal, non? É dicir, comentábamos esta semana en Coruña Deportiva, por poñer un exemplo, non es Pescanova. Claro. A xente non vai á porta de Pescanova a aplaudir como entran os traballadores ou cando hai un cambio de turno a jalear ali e tal, non? A xente non vai a Xixón a ver como descargan as merluzas que depois van a meter nos Claro, paquetes joder. de Pescanova. Non, é dicir, eso non. Entonces, que quere dicir? No, que isto é unha empresa, pero non é unha empresa. Isto é unha empresa onde hai un lote de xente que vive por ela, que paga por ela, que sinte moito esa empresa e que, polo tanto, tes que ter un trato con ela para, oye, que entenda as cousas e que non se xere máis desafección, porque ao final, pois nos últimos tempos tes un descenso de primeira a segunda, que é un golpe, un non ascenso no último instante e unha crueldade terrible, que é outro golpe, Duro. logo ven un descenso a segunda B, que é outro golpe a maiores, e logo ven esta campaña que é incalificable, non? Entón dis, home, levas 4 bofetadas consecutivas a toda esa masa social que ainda a día de hoxe sigue sendo máis grande que a de moitos clubes de primeira, home, pois empecemos a ter un pouco de tacto con ela, non? Porque a fin de contas, se agora non te comunicas con ela e se non tes un pouco de tacto, como dicimos, dentro dos días llevas a estar pedindo os cartos na campaña de abonos e llevas a estar Exacto. pedindo que vaya ao estadio e que anime e tal, non? Exacto. Entón, se queres unha cousa, tes que traballar ben a outra. E aparte que aquí é algo que vende moi atrás, porque fai moito tempo que o Depor comunica moi mal. Ou pa min, Mm, va, é que... Porque claro, a ver, eu entendo que non podes decir estou negociando con tal, ou vale, tes que cargar as túas cartas, ou... Pero, joder, cando pasa o que pasou con De La Barrera, mm. é que un mínimo é explicar. Porque aparte, sí, porque dis ti, dun lado ven máis información que do outro. É que a información que ven do lado de Depor é ou a filtran nunha noticia nun medio, outro medio di algo parecido, os outros non din nada, pero eu non escutei a ninguén do Depor en primeira persona decir, pasou isto. Sí, tes que sair e explicar o que hai, non? Por eso Que che non digo pasa que, nada, oye, é asustaría dicir, máis a todos, xente ou menos, sabes? Máis ou menos. Pero sales e dis, mira, pois a min este fulano fíxome isto e non me gustou. E aquí claro. mando eu e eu dixen que non. Punto. Mira, foi curioso, porque eu coido que neste asunto as dúas partes estaban por non falar moito, non? Por non dar moitas explicacións. E, sin embargo, o que sucedeu foi que unha das partes comprendeu que se non dicía nada, se iba a levar unha chea de paus que non lle correspondían, non? Xa, E entón esa parte pois empeza a ofrecer un pouco a súa versión e a explicar por que ese contrato finalmente non se firma, non se asina, non? E unha vez que esa parte empeza a dar certas explicacións é onde a outra parte decide que algo hai que contar, pero claro, escolle a peor das maneiras, que é, pois, como se comunicaba hai, digamos, no século pasado, non? sí, Que vía filtración, yo conto a non sei quen e logo estos que expandan. claro. Entón, é un erro bastante grave e supoño que en certo modo pois denota pois inexperiencia, porque a fin de contas a meirande parte da xente que forma parte do Consello de Administración é xente cunha experiencia importante, unha experiencia eu diría máis que importante, non? No mundo da empresa, pero sin embargo no mundo do deporte está a verde.
E como dicíamos antes, aquí hai que conxugar a empresa con que isto é un clube deportivo. A Claro. famosa, como se decía, empresa de emocións, non? E tal, bueno, pois é eso, isto é unha empresa de emocións, E aparte que estás moi... Como dicilo? Está a xente moi sensible xa, porque é o que dis ti, non vimos de unha, nin de dúas, nin de tres, vimos xa de moitas. claro. É que Eh, o problema é que a xente pense que o seu clube maltratou a alguén que ademais é un adestrador de Coruña que tiña ganas de quedar, por iso é necesario explicar as cousas ben. Eu coido que incluso se as dúas partes falan con tempo son capaces de dar unha explicación que non deixe feridas. Por iso xa, digo que me parece que non se mediron ben os tempos, non se mediron ben os discursos, e bueno, pois sucedeu o que sucedeu, que bueno, a nivel de comunicación quedou todo bastante chapuceiro, e aparte que eu creo que tamén doiu máis, porque quen máis, quen menos, eu inclúyome, dicías ti, joe, macho, por fin un Bran tranquilo. Por fin. Por fin están as cousas Sí, feitas, por fin imos planificar todo con xeito, por fin hai un entrenador que máis ou menos, porque eu polo que vexo e tal, polo que estou mirando esta semana, preparando isto e tal, máis ou menos todo o mundo estaba ok con Rubén, máis ou menos, uh-huh. e de repente, dun día para outro, é que eu, cando vi a noticia, dixen eu, fano adredes, macho, o sea, fano adredes. O sea, fano adredes. Sí, por eso che digo, non, a ver, Rubén de la Barrera era alguén que o que conseguiu foi, en certo modo, bueno, pois xerar un consenso. Non sei se un consenso por convencimento ou un consenso por aburrimento. Xa, E me explico. Ti podes chegar a un consenso por convencemento porque a xente di, sí, este é o tío que ten que pilotar a nave porque é o mellor entrenador que podemos ter, ou un consenso por aburrimento que é, mirade, eu non sei se é o mellor ou é o peor, pero é este, dá os requisitos mínimos e como exacto. isto xa é unha silla eléctrica nos últimos tempos e non podemos cambiar de adestrador como que cambia de camiseta, tíos, pois tiramos por aquí. Entón, sexa por un camiño ou por outro, a xente chegar a ese punto. Ves que eso tamén racha e donde o personal pois acaba hastiado e acaba dicindo, joder, tío, pero que máis nos toca, non? Claro. Mira, ademais, como dicías, non pensábamos que nese aspecto pues, podía ser un verán en certo modo tranquilo, non? Que dicir, bueno, sabes que tes moito chollo por diante, tes que botar ou tes que facer sitio na plantilla a moitos xogadores, ou seja, tes que liberar Tens que fichas, botar tes que onde te buscar deles. Exacto. destino a futbolistas que non che encaixan, que cobran moito, e dicir, o Depor ten que sufrir unha reestructuración importante como clube, pero remitíndonos ao equipo como plantel, non? Vas a ter traballo abondo, botando a unha xente, Exacto. traendo a outra, buscando fichaxes, etcétera, ben. Algo que xa non che ia a consumir tempo, que era a busca de adestrador, agora che está consumindo tempo. E ademais che colle nun momento complicado, porque por unha banda tes un Consello de Administración que acaba de chegar e isto o colle en cueiros. Por outro lado, tes unha parcela deportiva, un departamento deportivo que está con unha cabeza visible que é Richard Barral, que todo o mundo di que ten as horas contadas aí dentro, horas, Ujú. días, chámalle como sexa, pero é dicir, non está nunha postura de forza para pilotar a situación, e tes a un secretario técnico que acaba de chegar ao posto e o primeiro que ten que facer é pois, poñerse na procura dun adestrador. Entón, colle chapé cambiado no peor momento e con moito chollo por diante. Entón, bueno, xa empezamos a construir a tempada de xeito delicado. Claro. Eu, pero ao final casi que todo isto é esperado, ¿no? Porque como dicías antes temos como certa tendencia ao fatalismo. Non sei se o fatalismo, pero eh, poñoche un exemplo, non? Que indica un pouco por onde van as cousas. Eu co meu compañeiro, con Adrián Candal, non? Cando estamos en Riazor, pois un está facendo, bueno, antes, cando o Depor estaba en carrusel deportivo para toda España, Sí. pois el se poñía adiante na retransmisión local e eu me poñía na posición de comentaristas de detrás para facer a retransmisión para Madrid. E, bueno, durante a retransmisión tes tempo a veces pois, para comentarte algo, facer acenos, tal. Todas as veces, as poucas, que o Depor nos últimos anos foi capaz de poñerse en vantaxe nun marcador por máis dun gol,
sempre nos mirábamos e acabábamos dicindo isto non acaba así. Xa. Por qué? Porque non hai partido tranquilo. E a realidade dicía que era así. O sea, se o Depor estaba gañando 2-0, botabas así unha ollada porque dicías, non, se xa nos van marcar un e vamos a acabar co cu apretado aí. Hmm. Bueno, pois isto igual. Este ano estábamos todos dicindo, ostras, tío, acaba a Liga o 9 de maio. Buf, hasta lá polo 15 de xullo que volvan a pretemporada. Ostras, isto se vai a facer Super longuísimo, tal. aburrido. Pois aí o Igual tes, o temos fixeron unha por vos. capacidade... Non pensas que igual o fixeron por vos, polos periodistas, en plan, mima, non vamos ter aquí aos chavales un mes sin noticias, vamos dar un pouquiño de traballo que eles tamén teñen que vivir. Mira, eu levo uns cantos anos de emocións moi fortes, eh? Sí, Eu sí, outro no, que a día, todos, claro. eu ainda outro día lle comentaba precisamente a meu socio, Adrián Gandal, lle dicía, joder, eu coido que ainda estou pagando o desgaste do caso Fuenlabrada. Xa, Digo, en serio. xa. A nivel físico e a nivel mental foi das peores experiencias profesionais da miña vida. Eu coido que diste, joder, pois sí, ás veces tamén é certo que cando non hai chicha, dis, aí me fai falta un pouco de rock and roll. Pero, joder, non é que levemos moito rock and roll, levamos moito heavy metal nos Sí, sí, últimos sí, sí. tempos. Sí, porque aparte, a ver, ahora falando de memoria tal, tanto pós-descensos como pós-ascensos, fui todo ao Un último. parto, É máis o un último. parto complicado, Sí, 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 sí. sí, sí. Xa quitémolo do Fuenlabrada, que eso foi extremo, pero o ascenso, o non ascenso na última xogada. O descenso co récord de puntos na última jornada, de primeira a segunda, de segunda a segunda B, tamén creo que con récord de puntos na última jornada. E diste, que máis nos pode pasar? E colles este ano Sí, que sí. eu vi a xente, cando estábamos ahora na... Bueno, a xente que eu falo tal, cando estábamos ahora na fase de permanencia, a primeira federación, que viña o Uh-huh. Langreo, que o Langreo non se xogaba nada, que se ganábamos estábamos xa aí tal, e a xente tiña na cabeza de van nos vir, van nos meter unha chosca, imos ir o último día a Numancia, vai ser lo de sempre, e de repente ven o Uh-huh. Langreo, ganas 5-0, despois sí que é verdade que vas a Numancia, bueno, pois pasa o que pasa, que anulanche un gol sustiño, que o gol deles, pois bueno, é algo cantadiña tal, pero diste, joder, pois mira, na última jornada non nos xogábamos nada, íbamos tranquilos, as estadísticas de Rubén eran moi boas, eran moi Uh-huh. boas, e diste, joder, pois veña, va, a facer plantilla. Pero non se pode estar tranquilo nesta casa. No, no, se xa, o que queira tranquilidade que busque por aí outro equipo. Aquí é así, aquí é montaña rusa. Sí, sí, tal Isto é cual, así. E claro, Uh-huh. agora xa Rubén non está e xa pensan que aparte de quen é a culpa, porque eu xa vin por todos lados que, xa vin historias de hasta en plan a que hora dixeu este que non, que este mandou un mensaje ás 9:36 dixíndolle que non che quero máis, bueno, xa vin a historia con pelos e señales. A E min se outra chámame a cousa, atención que non nos botaran a culpa a prensa, eh? mm, Zafamos esta a vez. culpa non, pero eu xa vin que cierto periódico dirige el club y ya tuvo ahí su influencia. Sí, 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 eu vou subir, eu vou subir. Eu vou subir. Que cierto periódico influye e que ten un favorito cierto periódico e entonces ras. Escuítase cada cousa, de verdade. Mira, eu outro día Sí, fun pola mañán ao super, non? Que teño que ir no coche porque non podo ir andando por donde vivo. É un trayecto cortiño. Era pola mañán e puxen unha radio que fala de deporte. Porque non me apetecía o que había nesa hora nos outros lados. Dixen, quero escutar fútbol. E puxen a Radio radio. María. Radio María. Radio María. Exacto, Sí. exacto. E estaban con chamadas de oyentes. E chamou un oyente, eu me xaba por min, porque era en plan Rubén, que se largue de aquí, porque Rubén é como os que viñeron todos estes anos, que veñen ao Deportivo non máis que a pasearse polos bares VIP, a fardar de tal, eu, pichón, que estás en cuarta división, bueno, en terceira, estás en terceira división, que cobran máis os dindités que Rubén, que pensas que ven Rubén aquí? É que eu creo que a xente ainda ten
na cabeza que en plan, home, habrá algún, ao mellor Bobby ou un destes, que sí que cobre unha millonada. Pero a xente ten na cabeza, creo, que os xogadores do Depor cobran 7 millóns de euros cada un, que teñen un chalé na arena da playa de Riazor cada un, na area, na propia area, teñen un chalé de 500 metros cuadrados, e que veñen aquí a salir con un top model. Se dis ti, meu, vamos a ver, que estabas peleando por non baixar a terceira. Chámalle segunda federación, chámalle como queiras. É terceira división. E salvaste no último partido. E ainda temos, cando escuitei a chamada esa, acordeime do que falamos a última vez que viñestes ti, de que a xente costalle pasar página. Costalle moito pasar página, e creo que aínda pensan que somos el Super Depor. Eu creo que moitos ainda teñen aí, Bueno, a ver, eu coido que agora co paso dos anos a xente foi empezando a asumir Sí, onde sí, estamos. pero... Hai reflexos que sí que quedan aí, non? Hai reflexos que ainda quedan aí. Eu creo que sí, Bueno, sí, pero... Eu Sobre todo porque... Cando escoitei dos bares VIP, eu dixi, pero vamos a ver, pero que pensas, meu? Ven ao Deportivo para ir a bares VIP, eu, madre mía. Sí, como che digo, mira, esta semana precisamente algunha deses reflexos que che digo que queda por aí e tal, o percibo cando escoito un discurso, non? Que é o de, no, aquí ten que vir xente que faga un acto de fe tremendo, de querer estar aquí, de renunciar a todo por estar Sí, sí. aquí e tal. Claro, é dicir, cando estás en primeira e tal, pois eso ainda o podes comprar, non? Agora estás onde estás e eu, vamos, o único que lle pediría a xente que veña con gañas de currar, sabes? Non pido que veñan con gañas de ser máis coruñeses que ninguén, de saber a historia do Depor de pe a pa, home, que xa saben, pois benvidos Claro, a ver, sexa. mellor, pero, joder. Que teñan unha idea de onde veñen, eso sí que está ben, non? Pero este rollo, non, tribunero de, no, yo desde pequeñito ya era del Depor Que ves el escudo, non? e he renunciado a ir al Borussia de Dortmund por esta... non me contes historias. O sea, Exacto. hai que vir aquí e hai que currar. Entón non pidamos que veña ninguén rasgándose as vestiduras e tal. No, que veña a remar, non? E para iso, por exemplo, a mí me parece modélico un clube como o Obradoiro, non? O Obradoiro todos os anos ten que facer un plantel novo, porque, bueno, porque é un clube sin recursos, pero é un clube que traballa moi ben, e que consigue revalorizar os seus xogadores. Entón os xogadores pois dan un salto importante. Só provoca que haxa moitos xogadores e moitos representantes que intentan colocar os xogadores no Obradoiro. Por que? Porque saben que lle dan un xogador que vale 100 e que logo dun ano xogando ali vai valer 180 ou 190. E iso que quere dicir? Que vai gañar máis cartos o xogador, pero tamén o representante Claro. ou a axencia de representación. Entón, toda a xente que chega ao Obradoiro a xogar, porque, bueno, pues, o Obradoiro é un clube que non ten, digamos, tanta historia a nivel de títulos e tal, como pode ser un Deportivo, non? A xente que chega ao Obradoiro non conta milongas. Non che di, no, yo Exacto. allí en Lituania mis equipos eran el YouTube Ritas y seguía al Obradoiro por satélite, Sí. ¿no? No, yo de pequeño veía jugar a Ricardo Aldereta, no, eso non existe, non? É xente que non ven con esos rollos, pero é xente que curra a Claro. valor, que se implica, que fai equipo, que están ali para remar polo colectivo, que ves un nivel de implicación, non? E que ademais tes algo que hai unha xente que forma parte do corpo técnico que se encargan de que todos os que chegan saiban a onde chegan. E unha das primeiras cousas que sempre lles di Moncho Fernández, os xogadores, é este clube se chama Obradoiro. Obradoiro quere dicir lugar onde se traballa. Exacto. O sea, para que a xente Sí. saiba onde se vai, non? E moitas veces, bueno, unha das últimas veces que falei con Moncho Fernández, me dicía que, por exemplo, que os lituanos, os que teñen este ano en plantilla, non? Virutis Mira, dame un segundiño porque Beliauskas. acaba de facernos un arrai Mosteriño 23 e hai que agradecelo porque é de ben nacido ser agradecido. Así que Hombre, agradecemos pois a benvido. Mosteriño 23 e a toda a xente que ven dali
Estamos aquí charlando con Fran Hermida, se queredes falar polo chat, preguntar algo ou calquera cousa, sin medo, dadelle aí. Continuemos, Ostras, chicos. oye, Sí, confírmame, somos 28 agora mesmo, non? sí, 28. Somos Ostras, 28. me marcara o top de teño que pasar a barreira de 25 hoxe. Sí. De feito me asustei porque hubo un momento que éramos 18 e pasamos a 12. Entón, Tamén dixen, se di, estou... non te fíes exactamente do, porque vai un poquichiño mal, pero sí, calculalle por aí. Sí, sí. Bueno, a ver a cantos voto nas próximas horas. Bueno, pois te dicía, bueno, por acabar o tema do Obradoiro, non? Que por exemplo, Moncho me dicía que Virutis e Beliauskas, decía, joder, son dos tíos que, joder, é super borrollo, tal, jiji, jaja, tal, pero empeza o adestramento e plas. O sea, non hai coñas, non hai nada, só hai Traballar. isto e só hai da... Claro, e estás conseguindo todos os anos que o gran mérito que ten o Obradoiro, consigues todos os anos que haxa un grupiño de xente que se acaba de coñecer, porque dos 12 da plantilla, pois 7, 8 son novos, pero que en menos de nada están todos remando a favor de obra, están implicadísimos e están todos, joder, e non é xente que chegara a lava colla coa banderita do Obradoiro. Claro, claro. Bueno, pois xa está. Eso é o que quero e eso me parece que é o que necesita un equipo como Depor. Exacto, que, a ver, nós non... A mítica coñita que lle fan sempre a Florentino, non? Desde pequeñito, X soñaba con jugar... A nós non fai falta eso. Acabouse eso. E de feito, creo que para nós ainda é contraproducente, porque todos os que viñeron, que eu me acordo así das últimas épocas, todos os que viñeron con ese discurso saliron mal. Porque Lucas saliu mal. Emre, que Sí, tal, saliu mal. Juanfran saliu mal. sí, xa non só eso, senón que eu lembro, por exemplo, moita xente que chegou e, sí, como tal, yo, el Depor de toda la vida, de non sei que, tal, e depois eso, non lle apuntas un baúl, ¿no? Que Claro, dices, mira, prefería que foras do Sporting de Gijón e que meteras goles, claro. tío, ou que que Sí. deras o nivel, non? Pero bueno, hecho que Pasa que hai, non tal, é sei, a eso. ver, É un plus, evidentemente é un plus. Eu evidentemente prefiero ter no medio a Bergantiños que ter a Uche dicindo que hago da proza de pequeniño. claro, É por un plus que suposto, sea pero daqui, que é un plus que conoza todo, un plus, pero joder, meu, estás nunha situación na que non podes elegir, creo eu, non podes elegir, tens que coller o mismo que pasa co entrenador, o mismo. Porque eu xa vexo xente que dos que sonan, porque este é daqui, non sei que, tal, sí, pero que ese ao mellor non é alcanzable. sí, a ver, por exemplo, no exemplo que poñías agora de Bergantiños ou de Uche, claro, un che di, por poñer un, que non é o caso, ponde que Uche chegar aquí con soy del Depor desde pequeñito e bla bla bla, Non deixo, pero bueno, eu acordome, perdona, eu acordome este verán cando era o de quedar ou non quedar, que iba se na boca, que eu quero quedar aquí, que non sei que eu son tal, que eu quero quedar no Deportivo, que dá igual segunda B, que eu quero quedar, e despois, bueno, pasou o que pasou, e xogou como xogou. Por eso sí, poña ese exemplo, sabes? Porque eu acordome que sí, este sí, verán houve moita pois, leria con Uche, que era en plan... Sí o claro, sí pois se quere mira, por no ir. caso de Bergantiños non che ten que dicir que é así ou é asao, xa se sabe, por qué? Pois porque mamou isto ao longo de todos estes anos e ademais é un tipo que para poder xogar na primeira plantilla do Depor tivo que facer 50 veces a maleta e ir cedido aquí, ali, alá e a donde lle Jerez, non dicían sei que de máis tiña que fora. ir exactamente. E os outros pois che poden dicir misa, eu prefiro que o demostre no campo, insisto. É genial que poda vir xente que perfecto, pero necesito menos literatura, máis feitos. E eu coido Sí. que o deportivismo en xeral de literatura xa vai un pouco xa farta, non? É dicir, é moi guai que veña xente que diga que tal, yo vi a Bebeto, tal. Vale, vale, moi ben. Pero resultados, tíos, porque ao Claro. final e aparte temos certa tendencia, somos de amor fácil tamén en Coruña, Sí, sí, de sí, que sí, sí. chega alguén Sí, sí, e, sí, sí. joder, Sí, sí. mete un día un gol e di que bien se vive en Coruña e, quédate toda la vida. Eu Pois, acordome un caso, non sei se ti estás de acordo, pero eu acordome un caso que me deses que me chocara moito que fora Fariña.
que Fariña chegara a meter a un golazo contra o Elche, creo. Un golazo impresionante, acórdome, eu estaba no estadio un día que chovía, que fora 1-0 co que ganáramos, un golazo pola escuadra Mm. criminal, e xa era o heredero de Yalmiña. E despois o Sí, sí. pobre o pobre creo que non xoara máis, en plan, que non lle daba pero nin pa correr lle daba. Pero claro, marcar ese golazo, non sei que, tal, e aparte, como dicían no estadio, ten pinta de jugón. Dicían eso no estadio, ten pinta de jugón. E xa Fariña, wow, madre mía. E acordeime Sí, sí. porque vin esta semana que, bueno, que non sei se vistes, fixo unha entrevista lá en Argentina ou non sei onde está ahora, que estuvo bastante jodido do temas de depresión e tal, é bastante Mm. bastante jodido, e acordouseme en plan, mi mae, que eu deste fulano acórdome que viñera, xogara 3 partidos, marcara un golazo, e acórdome que era un murmullo no estadio que era en plan, o novo Yalmiña. Eu, meu, a ver, para, quieto, para. É algo dicir, Sí, o tío, que que somos... pasa, claro, porque a xente viu a grandísimos xogadores, a Claro, xente tivo a sorte de ver no estadio de Riazor e no seu equipo vestindo a súa camiseta auténticos fenómenos, a claro, Naibet, a Yalmiña, a Mauro Silva, a Bebeto, empezas a facer o listado, Macai, Diego Tristán, e cando eso tes aí, pues, evidentemente che veñen sempre os recordos e, bueno, pues a esperanza de, ostra, e si volve a aparecer un... Bueno, pues o Gallá volve a aparecer un, pero, bueno, de entrada, a veces é contraproducente poñerlle a xente esa mochila de sí, el nuevo non sei que, non? sí, Non o digo só no fútbol, outro día ainda falaba cun amigo meu sobre o ciclismo, que é outra das miñas paixóns, e dicía, cando se retirou Indurain apareceu Abraham Olano e lle colgaron a mochila del nuevo Indurain e la jodieron, xa, así de claro, é dicir, claro que é un peso moi importante ese, non? E ao final, pues, Abraham Olano pues, era un bo ciclista, foi campeón do mundo, ten un palmarés, dende logo, ben xeitoso, non foi capaz de gañar un Tour, moito menos gañar 5 como Miguel, non? Pero era un bo ciclista, pero claro, en canto acabas de chegar, che poñen aí sí, eso pasa en todos lados, ese peso en riba, non? Claro, pasa en todo, pero en todos os sitios é complicado de levar, non? É dicir, ti mm, si chegas a un sitio e che toca facer radio e che di, bueno, tú como Gabilondo, hostia, como claro. Gabilondo, joder. Entón, claro, é complicado, non? E lidiar con eso. Mira, xa que estou así en plan de facer recomendacións, Sí, sí, pago outra doutra plataforma. En Movistar hai un documental sei por sobre onde os vas. problemas que atravesaron diversos deportistas coa presión e todo eso e de Mm, que pasaron por momentos delicados, ¿no? E que tiveron que botar man bueno, pues de axuda de psicólogos e demais para poder superar as súas fobias, non? Fala, por exemplo, Iván Campo de que era incapaz de sair a xogar no Bernabéu, Emerson, aquel da Juve que viñera ao Real Madrid, sí, pedir ao adestrador, por favor, non xogar no Bernabéu. Iniesta foi un dos primeiros xogadores que botou mando unha psicóloga porque logo de sufrir varias oi, lesións musculares, pensaba que non iba a xogar, ou seja, te me fuiste, ei, te me fuiste. marchamos, Ahora, ahora, estou aquí, ahora, aí está. aí estamos. No, pois dicía Iniesta foi un tío que tamén eso necesitou axuda psicolóxica, é dicir, que ser deportista de élite require moitas cousas, require sacrificio, require nacer para iso, require Sí, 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 moitas cousas e tamén require, dentro desas moitas cousas, fortaleza a nivel mental, non? E hai veces moita, moita. xente que pode con todo e xente que queda polo camiño porque non ten esa fortaleza mental, etcétera, etcétera, Sí, mira, É dicir, todos dicimos moitas veces, a mí me gustaría ser deportista de élite e me gustaría ser tal e, tiene que ser maravilloso. E, por suposto, joder, ten que ser maravilloso vivir do que che gusta, facelo ben, porque se estás na élite que o faz ben, e ainda por riba cobrar unha pasta. claro. Pero tamén pasas momentos delicados, non? É dicir, pois Sí, eso, eu deso a acórdome, presión... acórdome fai pouco, non sei que programa de Movistar era. El día despois non é, pero ala sí, non sei que programa de Movistar Plus era. Que facían un reportaje
do que dis ti, da tema da mente dun deportista, e era do torneo de Brunete, donde Iniesta despuntou co Mm, Albacete, que dai foi para o Barça, efectivamente. que xogaba un do Racing de Santander, Jonathan Valle. Jonathan Valle. Jonathan Valle. Jonathan Valle, que era un fenómeno e quedou polo camiño. Estaba, non sei se era Antich ou quen era, Radomir Antich, entre os que elegían o mellor xogador do torneo, e estaba a xente toda dicindo, pois Iniesta, Iniesta, e Antich, non tenéis ni idea. El bueno es el de Santander. No, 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 foi ao Foi revés. ao revés. Foi ao revés. Foi ao revés, non? Foi ao revés. Foi ao revés. Estaba toda a xente... Sí. Sí, sí, claro, sí. porque Jonathan Valle era, a ver, salvando... Era, o sea, vías as Sí, xogadas sí, de Jonathan Valle, sí, sí. era como Messi, o sea, era un tío que collía o balón, se iba de todos, había momentos onde incluso había 3 rivais que lle saían, Sí, e o tío facía cousas... Espectacular, espectacular. Claro, facía cousas que non eran da súa idade, entón todo o mundo decía, ostra, Jonathan Valle, e Antil fora quen dixera, no, o que Sí, vai chegar é Iniesta. Acordeime o mal, sí, acordeime mal. Eu acordábame de que Antich fora o que lle dixera a todos, quietos, que non tendes nin idea. Pero sí, fora ao revés. E iso, ao final, Jonathan Valle, por condicións, era tivelo xogar nese torneo pero é que por todos. Claro, e de feito foi a facer a pretemporada co primeiro equipo e tal, igual, pero bueno, ao final pois é un rapaz de 16 anos que non mira, queimou como me di aquí Villaverde toda... RCD, xou no Lugo con Setién tamén. Sí. Apuntaba... Pero vamos, pero era un tío chamado a ser o Messi da selección española. Exacto. E foi un rapaz que quedou pues, moi a... Bueno, pues fixo a súa carreira futbolística, pero non respondeu a esas expectativas. No, por exemplo, non queimou as etapas que lle correspondía. Con 16 anos, o seu corpo, por exemplo, non estaba preparado para os esforzos que requería o fútbol profesional, entón empezou a lesionarse, dunha lesión encadeaba con outra, era incapaz de xogar 60 minutos seguidos, e se empezou a vir abaixo, e para iso hai que ser moi forte, e xa non che digo nada para ser un rapaz novo que che poñan, pues, no fútbol profesional e cumplir e ser capaz de lidiar cos aplausos, cas expectativas de que tes que ser bo, pero tamén lidiar cos erros, coas túas metedoras de patalóxicas de cando eres un rapaz e demais, non? Ca pasta, porque tamén hai que saber lidiar ca pasta, porque eu sempre poño exemplo de estes rapaces todos que tipo Neymar, que veñen de Brasil, que veñen da nada, e de repente lle chantas un contrato, plas, 10 millóns de euros ao ano. Eso hai que saber tamén levalo. Sí, por suposto que sí, e moitos deles non o saben levar, que é o que lles acaba por perder, non? Mira, hoxe se nota que teño o chat, que estou pendente do que nos van escribindo por aí os colegas. Se queres parar e contestar ao chat ou calquera cousa, este canal é teu, No, que va. Mira, no, este canal é teu. A mí me traes invitado e eu estou encantado, Depois Chesino Fieiro, por certo, que sei como estás emigrado, che vai gustar Chesino Fieiro. Lembra por aquí Recuncho Gamer, na entrevista de Iniesta con Jordi Évole tamén se falou do tema da depresión, e é certo, Mira, e diche Laura por aquí que falas moi ben, Tes club de fans xa, tío. Teño club de fans, teño. Oye, mira, vanse las 11. Que che parece facemos o sorteito en directo? Oye, a mí me parece ben, pero non sei que dixen que nos acabamos de cargar 10 que estaban no chat así dun tirón, tío. No, xa che digo, olvídate que o contador de Twitch, olvídate, vai fatal. Eu dilles que bolo. Oye, que tenme pasado de estar falando co chat, porque eu máis ou menos pola semana, máis ou menos teño sempre a miña mesma xente, sabes? Somos aquí 10, 12 personas que máis ou menos estamos sempre. É como cando vivías en Santiago e salías un martes. Sí, eran os de sempre. Exacto, éramos os de sempre. Pois aquí tenme pasado de estar falando, aparte de ver comentarios de 8 personas un tras do outro, e mirar o contador é por 5. E diste, vamos a ver, acaban de falar 8. Como somos 5? Que pasou aquí? Que teño? Os rusos? Hackean os rusos? Entonces o contador vai un pouquiño... Non te extrañe, Non te extrañe, que os rusos agora están en todo,
No, pero Pero, mola moito. Oye, que por certo, que, o sea, que teño moito rollo e que podo aburrir as ovellas. Aparte, como xa dixen o primeiro día que vin, na radio temos un tempo determinado para falar. Pero aquí como non hai tempo, aquí hai que poñerme correa. no, pero Entón, mira, xa que aquí, tedes o chat e podedes interactuar, pois participade no chat ou claro, claro, decide eu vos sempre digo que por a onde xente queredes escriba. que tiremos, ou desafogade aí, que pois están os chats. A xente que fale o que quira. Pero ahora vas a elegir ti, vasme dicir unha palabra que sea, a ver, que non sea moi larga, non me digas aí unha palabriña. Esternocleidomastoideo. Esa igual non a escriben ben. Dime unha palabriña corta que a ti che guste. Unha palabriña corta que a mí me guste. Sí. Joder, pero que queres? Unha caralla, perdón, Non, unha é unha canallada. palabra para que poña o chat. É unha palabra para que escriban no chat. Pois mira, a primeira que me ven á cabeza foi carallada. Pois carallada. Pois poñemos Esa sí que saben escribir todo, seguro. poñemos carallada e agora todo o mundo no chat a poñer exclamación carallada. Todo o mundo. Todo o mundo no chat a poñer exclamación carallada. Exclamación, exclamación carallada. Así como puxen eu. Exclamación carallada. Todo o mundo. Todo o mundo que vamos sortear unha camiseta do Dumbría. Nunca sei se é Club de Fútbol, Fútbol Club, nunca o sei, macho. Do Dumbría, do equipo de fútbol do Dumbría. Que raios. Aí está. Do equipo de fútbol do Dumbría. A que tendes aí, á dereita de Fran, aí arriba, con número 21. Así que todo o mundo, Aí, exclamación carallada. así. Somos xa 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Somos 7 xa. Exclamación carallada. Exclamación carallada. Xa Vamos por somos 14 8. xa, Xa somos 9. A ver, somos 10 a 8 e solamente hai 9. Non queredes esta tremenda camiseta do Dumbría? En serio? Porque os outros son do Soneira. Ah, mi hijo, claro. Dentro dos Soneiras do Masaricos, claro. A ver, que? Exclamación carallada. Dobos medio minutiño máis. Medio minutiño máis. Ti estás dentro xa, Maquilele. Estás dentro xa. Exclamación carallada. Medio minutiño máis. Xanqueria para dormir. Isto parece a tómbola. Parece a tómbola, pero tal cual, Sí. E xaba Juan de Dora, exactamente. Onde está ahora no Xallas, non? Juan de Dora. No, está no Fisterra, Está non? no Fisterra. Está no Fisterra. Sí, sí. Con quen me estou gañando eu? Estou me gañando con un. Con Doro. Con Doro. Con Doro, exacto. Sí, Joder, pero Doro, San Doro, que sí, le, sí, sí, Dios sí, sí. mío. Non sei por que tirei Sí, agora para. Sí, sí. sí, mira, xa está. A xente conoce o fútbol da Costa, A xente conoce o fútbol da ¿Viste? Costa. A Como ver, debe quen quer ser. máis? Aí, exclamación carallada. Puskis, exclamación carallada. Que cabrón é Puskis. Que che pregunte que retirado do Celta vai para o Coruña este ano. Pois déixame pensar que algún igual ainda fai servicio por ali. Non quer a camiseta, Puski? Aí está, Puski, somos 10. Dámoslle. A quen hai que darlle? Dámoslle. Vamos a ver. Somos 10. Vamos allá. Darlle e déixame cambiar a pantalla para que se vexa que non son eu aquí un trampolleiro. E vamos a ver quen ganou. Ai, xa saliu no chat. Xa saliu no chat. Vaya por Dios. Aí está. Laura PC. Laura PC, que me acaba de seguir. Eu non digo nada, pero coido que esa rapaza, esa Laura, foi a que dixo que falabas moi ben. A Sí, mí sí, me sí. parece que aquí Sí, sí, hai sí, un sí. pouco de tongo. Non digo nada, Pois Laura PC, levas unha camiseta do Dumbría. Xa ves, xa está tongo, parabéns, tongo, menudo pelota. Así que nada, faloche por privado despois. Déixame apuntar por aquí.
Isto que é un Camiseta, método para ligar, non? Ahora tens que falar con ela por privado, isto que é claro, para eu teño ligar. que quedar, a ver, Para aquí ligar. os regalos entréganse en persona tomando unha caña. Ah, pensei que os mandabas por mensajería, mira ti. Nada, nada, nada. Pois eso, Laura PC, levas unha camisetiña. E agora, No, agora o que tens que facer é agardar un rato para sortear a taza e así dar tempo a que a xente que este interesada na taza che poida facer a pelota no chat. tamén, ou suscribirse, que os suscriptores teñen máis posibilidades de ganar. Aí sí. Eso tamén é verdade, eh? Pois eso, esperamos logo ás 11:30 de sorteamos a taza. Veña, va, ás 11:30. Veña, Ás 11:30 están sorteamos a taza. os que querían a taza están dicindo, joder, media hora aguantando chapas este aquí dando bras. Por que non se che ve? Ahora está, aí está a taza. Estou aquí. Está? Sí, Ok. déixame ocultar a camiseta, porque xa non hai camiseta. Alá. Que maravilla, macho, que maravilla. Isto, nin a teu... ten esta realización. Mama. Pois eso, ás 11:30 sorteamos a taciña. E Moi mentres ben. tanto, están mandando aquí preguntas por privado. Teñen vergonza de poñelas no chat. Queren que se fagan as preguntas, pero non queren dicir que na fixo. Entonces dime por privado. Bueno. Que pasa con Iago Iglesias? Iba a vir, estaba xa, ahora parece que xa non está. Que pasa con Iago Iglesias? Que eu saiba nada. Con Iago Iglesias, o primeiro contacto que tengo de por cun adestrador é precisamente con Iago Iglesias, que, bueno, víronse dous representantes do Depor con el en Ordes, na LP45 nunha disco destas, non sei se sería, pero foi en Ordes. E nada, pois ali tiveron unha reunión ademais bastante longa con el, unhas 3 horas que estiveron ali falando e tal. E posteriormente hubo ese outro encontro con Borja Jiménez, que foi vía, pois unha cousa así, non sei se vía Twitch, pero vía Zoom, pero foi unha cousa tipo así, e tamén foi bastante amplia a reunión no tempo, porque, bueno, pues son reunións onde o Depor evidentemente está moi interesado nestes técnicos e xa se falou de moitas cousas nesas dúas reunións e, polo tanto, bueno, a información que nos manexamos é que agora ao longo do fin de semana pois o Depor vai a analizar a proposta de outros pros e os contras, e en teoría durante a fin de semana, como moi tarde o luns, pero bueno, xa sabedes que Sí, isto sí. dos tempos no mundo Sí, sí, do sí. deporte como é, pois tomar a decisión de por cal se aposta e con quen se vai a negociar. É certo que tamén, bueno, pues quedaron en manter unha reunión tamén con Walter Pandiani e tal, pero bueno, comentábamos hoxe en Coruña Deportiva, non? Son moitos os técnicos Sí, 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 sí. que se están ofrecendo e que están falando e tal e cual, E e ao representantes que están final, chamando tamén. claro, e bueno, pues evidentemente con moitos deles non te podes reunir ni nada polo estilo, pero bueno, no caso de Pandiani, pues por afinidade, por historia e por ser quen é, pues hai unha reunión con el, non? Pero non, vamos, salvo que aquí isto cambie moito, non me parece que Walter Pandiani vai a ser o escollido. Ou Borja ou Iago, é a sensación que temos todo o mundo. A Sí, sensación que temos todos. aí está o tema. A ver, os xornalistas deportivos moitas veces nos pegan paus porque aseveramos cousas Sí, e non, depois está non claro, suceden. está claro. Eu son o primeiro que di que o xornalismo deportivo é unha poza de lama bastante importante, e os principais con perdón, que estamos botando terra sobre a nosa profesión somos os xornalistas e neste caso en concreto xornalistas deportivos, non? Entón, bueno, por que? Pois porque sí, pois porque moitas veces se fai noticia de cousas que non son noticia, porque moitas veces non hai rigor a hora de intentar contrastar cousas, etcétera, etcétera. Pero tamén é certo que moitas veces nos temos que contar cousas que nos tempos e en como suceden non dependen de nós. É dicir, eu sempre conto o caso, bueno, eu podo dicir que ao longo da miña traxectoria non me columpiei moitas veces, non? E foi porque sempre procurei pois ter as noticias atadas por varios lugares, por varias fontes,
ter todo moi atadiño, tal, e entón, bueno, pois eso provoca que a veces pois che levanten as noticias porque non te tiras á primeira, pero eso tamén evita bueno, pois que metas piscinazos, non? E polo Sí, menos a xente, pois me consta que habitualmente di, bueno, hostia, pois se o dixeron os da SER, sí, pois se o di a SER e eso, pois me parece que como xornalista é do mellor que poden dicir de ti, non? Pero sí que houve unha vez que houve unha fichaxe que nos columpiáramos, e nos columpiamos porque demos a fichaxe como feita e ao final non ven. E a xente, pois, nos cascou. sí, E sí, está dicir, claro. bueno, pois o que che queda poñer o lombo e levalas, non? Pero, por exemplo, depois a intrahistoria desa fichaxe é que o propio Depor vai ao aeroporto de Vigo, a Peinador, a recoller a ese xogador que viña para aquí e cando estaba, vamos, a delegación do Depor xa pasara a Santiago, iría por Padrón, chamanlles de Plaza de Pontevedra e lle din, dá de volta que non ven no avión, eh? Entón ti dis, Sí. claro, se iso lle pasa ao Depor, Como non se vai pasar a como ti? non von eu, decir, claro, se a min esta fonte e esta outra fonte e esta outra fonte me di, sí, fulanito ficha, de feito está volando ahora de Valencia a Vigo e están indo a... Efectivamente. Bueno, pues sí, iban a recollelo e quedaron coas ganas, Hmm. porque o tipo a última hora subiu no outro avión que non era aquel. Entón, bueno, claro, pois moitas veces nos toca falar de cousas nas que nós non somos parte activa e como vimos no caso de Rubén de la Barrera, joder, pois a xente un sábado pode estar disposta a verse o luns e firmar e de súpeto o domingo Rompe rompe o todo. papel. Sí, sí, a ver, está claro. A ver, se intentas levar o... Eu creo que tamén caen máis paus se intentas... Como diste, non? Sempre asegurar, sempre tal. Se faz un chiringuito e sales todos os días en Coruña Deportiva dicindo hoxe ven Mbappé, mañán ven Haaland, mañán ven tal. A xente como que xa toma xa coña e vale, pois cando acertes que, oye, se dis todos os xogadores do mundo, algunha vez acertarás. Cando acertes ti sales dicindo, aquí estamos, e cando falles, pois a xente di, pero que estes son os de sempre, estes fan así. E cando intentas ser máis serio, máis tal, máis decir as cousas cando están feitas, pois é o que dis ti, pois a longa vez se che colará e van ir arriba túa, pero claro, en teoría ti eres o serio. Ti eres o que di as cousas cando son. E entonces, Sí, claro, sí, vanche en riba. Pero sí, a ver, o fútbol está claro que o fútbol é como dis ti, o sea, en 2 minutos cambiase todo. sí, sí, E ao mellor ahora están entre Borja e Iago, e dalle unha venada mañán din, temos toda a xente en contra, temos todo tal, metemos a Pandiani, que Pandiani quere todo o mundo, e meten a Pandiani. O sea, a cousa é así. Eu sí, creo sí. que está entre un e outro. E queríache preguntar se ti crees, como eu creo, eu che verdade, eu creo que vai vir Iago. Por qué? Porque eu creo que vai pesar moito o tema de que o Depor quer bastante peña do Compos. Creo. Evidentemente eu son o que son. Son un moinante. Pero eu creo que é o mítico de que se traes o amigo ven a rapaza. E a minha rapaza gustame, entonces trae o amigo e así cando o amigo ven a rapaza. Non sei, eu parece eso. Que dixeronme, Bueno, porque eu conoxo aquí xente que se leva ben con xente do Compostela e tal, e comentáronme que o da Belenda xa, adiós, que a Belenda se queda, comentáronme. Pero andan atrás de Miki, andan atrás de Bicho. Tamén o central, creo. Soto, creo que tamén andan atrás de Soto. Entonces igual din, bueno, pues traemos a Iago e xa en vez de vir Iago nun coche, ven nun minibús. bueno, non, a ver, eu coido que un proxecto deportivo non o podes condicionar a vou coller este adestrador polo feito de que o mellor me facilita que veñan fulanito e Xa, menganito. pero este é o Depor. Sí, home, pero en algún momento tens que empezar a facer as cousas ben, non? E da que eso sexa por error, vamos, pero, calma, agora en serio. No, eu coido que ao final vas a ter en conta outro tipo de, bueno, de virtudes de un e do outro e que ao final pues,
a análise que tes que facer en torno a outras cousas, non? A mí me parece que lle aporta moita seriedade a todo que quen estea pilotando a nivel deportivo todo isto sexa Carlos Rosende, non? O novo Sí, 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 sí. secretario técnico que, bueno, é unha persoa seria, unha persoa con criterio, unha persoa formada, que leva moito tempo mamando isto e que a mí me merece confianza. Entón, bueno, a mí non me corresponde decir ni se é mellor este ou aquel ou tirar de bola de cristal e dicir, no, vai ser este seguro, vamos. Mm. Eu coido que, home, estaría ben que fora alguén que coñeza o clube, que saiba de que vai isto, de que saiba realmente o que significa isto, a poder ser que teña esa noción, pero bueno, que dicíamos antes, o que sexa, Sí, que sí, no, veña, está que o claro. faga ben e que veña a currar e xa está, non? E xa veremos a ver quen é o agraciado. Yo, O ideal é que saia ben, porque hai claro, a ver, moita está claro. necesidade de que saia ben. Eu como se che poñen a ti, con tal de que vaya para arriba e volvamos a ser os que somos, pois, o que éramos, pois. Eu tamén dixía de Iago porque... Se me poñen a min, Pa hai que prensa buscar vou eu, outro equipo. Pa prensa Hai vou que eu, buscar outro equipo. Eu tamén dixía de Iago porque que non me acordo exactamente canto fai, non sei se fora fai 2 anos ou 3, non me acordo. Xa sonara bastante pas inferiores. Sonara bastante pas inferiores. Non me acordo cando fui, fai pouco, o sea, creo que fui antes de ir para o Compos, me parece. Ou o primeiro ano do Compos, creo. Sí, de feito, mira, hoxe en Coruña Deportiva, un dos que soe opinar os venres saen no apartado de opinión Carlos Balseiro e Javi Bardanca, Mm. o míster do Silva, e Bardanca contaba hoxe unha anécdota moi simpática de Iago Iglesias e dicía que cando lle chama o Compos, el estaba, que estaba no Ribeira ou nun equipo así, e que cando lle chama o Compos, el pensa que lle chaman para as categorías inferiores. O sea, que lle teñen que Xa. dicir, o sea, queremos te po compos de terceira división, non po xuvenís, ni nada desto. E o tío vai, hostia, como, coño, chamamos o compos, Xa. non? Sí, sí, bueno, pues o Gallá teña esa oportunidade de estar aí. El estivo a piques de chegar ao Depor para facerse cargo do Fabril. Había, pois mira, constame que na Temos aquí etapa de xente Paco Zas, super informada, Sonara para Fabril fai un par de anos quería o Tino e Iago para o Compos foi o Tonoia. do Noia, correcto, do Noia. Pois non fora continuo, eu coido que foi con Paco Zas, que a xente do Consello de Administración de Paco Zas era partidaria de meter a Iago Iglesias no Fabril. E finalmente, pois impuxo a opción de Luisito, que como vedes ten moita cousa que ver Sí, que unha iso con é algo do que outra, non? padecíamos moito, Queríamos a... Queríamos Sí, a Bordalás e a Zidane. En plan, che, éramos algo así. Guardiola ou Mourinho, joder, pois sí que o temos claro. Sí, sí. Que opinas de Carlos Rosende? Eu de Carlos Rosende teño que dicir que teño a terrible impresión de que nos vai durar moi pouco. Porque pareceme un fulano impresionante. Pareceme... Eu acórdome de escuitalo cando estaba en Radio María. Radio Marca. Como Bueno, que pero Radio María, hombre? era por non falar da competencia. No, home, pero claro que podes falar, además son uns tíos majísimos, Jesús Sobrino Daba e, justo escuitalo, de e verdad. Óscar Martínez. Óscar Martínez, daba justo escuitalo, de verdad, A mí A ver, encantábame. daba gusto escoitalo porque é un tío que se desenvolve moi ben, pero aparte, como dixen, hai un anaquiño, non? A mí me parece que é un tío que ten criterio, que Sí, leva sí, sí, sí. moitísimos anos vendo fútbol, pero vendo fútbol a todos os niveis e que ademais, bueno, formouse, gusta o que fai, e a mí me parece que é das mellores noticias do Deportivo. Sí, O sí, sí, Gallá sí, sí. nos dure moito e se non nos dura moito, pois me alegrarei moito por el, porque é un tipo que para mí, vamos, merece o todo, merece que lle vaya moi ben nesta vida, non? Sí, eu teño a Pero a impresión de poder que... ser que lle vaya ben e que o Depor poida aproveitar que lle Claro, vai claro. ben e que poidamos voltar arriba, pois con Carlos Rosende ao mando da nave no apartado deportivo. Eu teño a impresión eso de que vai boiar, porque a min pareceme un crack. Pero bueno, a ver, este é o Depor, o sea, ao mellor queimámolo en 2 anos, tamén cho digo, O sea, Nah, man. as cousas como son. A ver, hai que ter
hai que ter un pouco de paciencia a todos os Xa, niveis e despois, pois, bueno, pois, evidentemente pides un alto nivel de acerto, non? Tamén hai que ter en conta que cantos máis movimentos de futbolistas hai máis posibilidades de todo, hai máis posibilidades de que acertes, pero tamén hai máis posibilidades de que metas a pata, non? hmm. Entón, bueno, en Sí, fin, no, está claro, está claro. calma, porque agora eu coido que necesitamos tamén un puntiño de calma, non? E hoxe, ainda comentaba eu en Coruña Deportiva, joder, que hai que intentar ser un pouco coherente cos discursos, non? É dicir, se estamos dicindo, joder, hai que facer un proxecto a longo prazo e tal e cual e non sei que, ben, pregunta, ben Iago Iglesias, por exemplo, imos ter paciencia? É Xa, dicir, en a terceira categoría do fútbol español imos ter paciencia? O gallá que sí, porque ao final as presas, se algo deixaron claro, é que as presas matan a un, non? hmm. É que están matando este depor, pero si estamos por iso, joder, pues non pedamos un proxecto a longo prazo e que depois en novembro estamos pedindo a cabeza de non sei quen, non? A min, sempre recordo, non, de estar no estadio de Riazor, na posición de comentaristas onde estábamos antes, tiñamos moi cerca ao público, non? E lembro un tipo unha vez ali berrando: máis xogadores de canteira, máis xente da casa, mercenarios que veñen de fora, máis da casa, tal, non sei que. E aos 10 minutos hai un cambio e sae un tío da casa, un canteirán. Joder, non tardou un minuto aquel fulano en poñerse de pé. Fulanito, eres unha puta merda, non sei que. Digo, joder. Digo, que queremos? Sí que Máis sí, canteiráns sí, sí. pa ter máis xente a quen insultar? Oye, se queres meter xente da casa, tes que asumir que hai un proceso de formación e que trabucarse nesta vida forma parte do proceso de aprendizaxe e que o tes que poñer Xa, e tes que asumir que para que estén aí teñen que cagala. Mira, antes falábamos do torneo de Brunete. Naquel torneo de Brunete o Barça perde a final e o perde a final por unha cagada de Piqué que perde un balón, tal, Piqué. xa. Piqué, que gañou de todo no seu clube, na selección e en todas partes, non? Ou che poño outro exemplo. Pablo Insua, para que Pablo Insua triunfase no Depor, tivo que haber un adestrador que o puxese. Sí, E ese se chamou Tito Ramallo. E Tito Ramallo puxo a xogar a Pablo Insua no Fabril, cando Insua era xuvenil e non estaba aínda desenrolado físicamente. E Pablo Insua cometeu erros e perdeu balóns e o Fabril encaixou goles, pero o Fabril gañou un central, que foi un central clave no ascenso do primeiro ano, no ascenso a primeira, hmm, e depois, posteriormente, tiveches un futbolista formado que o acabastes vendendo por unha pasta. sí. Entón, tíos, que hai que asumir que trabucarse forma parte do proceso e se estás dicindo que queres tirar de xente da casa, pois terás que asumir que haberá algúns que se equivocarán un pouquiño máis e outros un pouquiño menos. Esperemos que se equivoquen pouco, porque o Depor necesita ascender, pero non pidamos poñer aí un equipo de canteiráns e que iso flúa, vamos, como se Efectivamente. fosen el Milan de Arrigosaki. Que aparte este ano vai ter que ser así, porque este ano hai que acordarse que este ano solamente hai 15 fichas senior, se non me falla a min a memoria. O sea, Sí, hai 8 sub-23. vas que ter que ter moita canteira. Moita. Uh -huh. Ou ti Sí, sí. pensas que van encher tamén as sub-23 con xente de fora? En plan, ti crees que... Porque ahora mismo poñome a pensar quen poden subir do Fabril. É que ese é o tema. É dicir, ao haber 8 fichas sub-23, os sub-23 non son un recheo, Claro. Sub-23 teñen que ser futbolistas que che den minutos de calidade e que en Sí, moitos ahora sí casos o che creo que den non menos. puntos. Ten que ser xente competitiva, xente que che sacas castañas do lume, non? Entón, tes que saber buscar moi ben eses futbolistas sub-23. Telos na casa? Pois a ver, a campaña que fixo este ano Fabril non é para tirar foguetes. Haberá que ver pois que xente pode servir para dar ese salto, non? Está claro que se queres facer un proxecto de canteira hai que ter tamén un pouco de paciencia, como dicíamos hai un rato, tamén deixando tempo a que esa xente que ven subindo pois vaya madurando. Claro. No xuvenil A hai bons futbolistas. No xuvenil B
Estamos todos falando do xuvenil A porque, por exemplo, esta fin de semana, o domingo ás 12, xogan co Racing de Santander e o Depor Sí, pode ser para campeón de Liga Xuvenil por primeira vez en 11 anos. clasificarse para a Copa de Pero, Campeóns. claro, pero ollo que tamén é unha xeración no xuvenil B que cuidadito, pero son xuvenís. Claro, Entón, temos que ter paciencia para que vayan chegando, non? Cubrir esas 8 fichas con xente da casa, eu o vexo complicado. xa. Tamén, isto estamos no de sempre, hai que buscar un equilibrio, é dicir, tens que buscar xente, como dicíamos hai un momento, que che saque as castañas do lume. Tampouco podes coller e traer xente de fora, porque como é de fora, vamos, que veñan. No, Xa. mira, para iso que estemos da casa, non? Pero tens que buscar xente de fora que poida chegar a ser diferencial. E a cousa non vai estar sinxela, porque os filiais están fortes, é dicir, un recurso era pois falar con determinados equipos e tirar dos seus xogadores, non? A mellor alguén pois de algún filial que, home, pois mentras ti non os teñas, pois pode vir ben, non? Sí. Botar man de certos xogadores de filiais que, bueno, pois que che den rendemento inmediato e que che axuden a dar o salto para arriba. Pero os filiais, algúns están loitando por estar en segunda e haberá clubes que, bueno, pois que teñan tamén eles a súa vez que poñer na balanza, oye, o cedo para que vaya a outro clube e teña unha experiencia formativa X, ou mo quedo eu que estou na mesma categoría, tamén nesa segunda B, e que me dé rendemento aquí, Claro. non? E podo alternalo, e podo, non sei, a mí pareceme que Sí, é complicado, por sí, eso che digo, é non? E difícil. ademais, todo este tipo de historias de cupos, normalmente, o que acaban desembocando é en que o mercado inflaciona. Hmm. É dicir, eu coido que este ano, ou seja, vai haber moito sub-23 que vai a pillar cacho. Por que? Pues Sí. porque como van a escasear, vais encarecer o produto. Eso pasa, por exemplo, en baloncesto, na ACB, co tema dos cupos. Hai xente que leva anos xogando en certos equipos de ACB que dis, tío, hostia, pero e este tío como leva aí 4 anos xa si xoga 3 minutos por partido? Pois porque é cupo. Necesitas ter ese cupo de xogadores ou esas fichas cubertas con xogadores de X de Eso, X circunstancias. eso Entón, está pasando e hai moito este xente que ano ca NBA, non sei se é moito, pero quitaronlle ao Madrid ao chavaliño argentino non me salirá o nombre ahora. a Gabi Deck A Gavidec e ahora quitanlle un tamén e a a Basconia. Campazo, Bueno, sí, pero, no, a no, pero Vildoza. Campazo ficharon. Pero a Gavidec e a Vildoza son dous xogadores que se ficharon porque é que se non perdían ese carto, os da NBA. Non é que o Na ficharan, NBA, non é que o ficharan porque o querían, porque non, é que na NBA ti tes un presupuesto, ponlle 100 millóns, e se ti non gastas eses 100 millóns, ti pérdelos igual. no, e aparte na NBA hai un tema que é no último acordo que se asinou coa Asociación de Xogadores hai unha cantidade que está destinada a soldos, de maneira que Sí, tes que gastala, e eso, por aí van os tiros, de maneira que, por exemplo, hai veces que ti ves, bueno, isto é unha das grandes vantaxes que ten a NBA, non? Hai unha páxina que é Hoops Hype, sí, buenísima. Buenísima. que é onde aparecen pois todos os rosters de todos os plantéis da NBA Buenísima. e o gasto salarial. Ti sabes o que cobra cada un dos xogadores da NBA, por cantos anos ten contrato e canto vai cobrar cada un deses anos. Sí. E hai cantidades que te tiras dos pelos, me dis, hostia, pero este tío como está cobrando isto? Bueno, pois porque teño esta cantidade para gastar e entón a fulanito lle paguei isto, a este isto, a este isto, a este isto, e cando me queda a ficha po xogador 14 ou 15, joder, pois resulta que me queda aquí toda esta pasta. Bueno, pois ala vai, Ala, vai, e é hai que eso. xente, claro, e hai xente que, como dicimos por aquí, joder, hai xente que matou o porco, macho. Hai Sí, é xente que que trincou uns contratos para xogar 4 minutos por partido que di, joder, isto sí que é unha jubilación, é que ahora creo que falando de memoria, creo que Gavidec creo que firmou por 14 millóns en 3 anos, creo, unha cousa así.
Claro, que ti estás Que é xogando unha no Madrid, un salvajada. xogador como Gabidé, que che veñen e che din, oye, mira, te vas vir para NBA. Bueno, coño, me ilusiona e tal, pero bueno, acabo aquí e luego hablamos, 14 kilos. Hostia, espera que vou a casa a facer a maleta. Claro, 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 claro. por eso che digo, e o caso ese, pois, pues, o Oklahoma, os Thunder tiñan límite salarial ainda amplo, tiñan unha bolsa de cartos para gastar, 14 kilos, 14 kilos, Gabidén Non é non os nada. gaña en Europa, nin asaltando o Banco de España, O vamos. Oklahoma non é nada e aquí non nos gana. Pero bueno, que nos vamos polas ramas. Teño aquí unha pregunta de Cabo que eu entendo que non a vas contestar, pero bueno, eu fago xa igual, Ti a quen queres como entrenador do Depor? A quen queres? Esa contestámola ao final da noite. Ai, ai, ai. Dani, aguantarás hasta a final da noite? Que por E certo, además temos que sortear a taza nun anaco, non non te anaco. olvides. Que por certo, déixame tamén. Xa que hoxe vamos poñer o día, vale, Fran? Hoxe vamos poñer o día do spam. Hoxe Sí, imos facer spam, a tope. A tope, a tope, a veña. tope. Entonces, vamos recomendar. Eu vou recomendar o canal de Twitch, Dani? De YouTube, eso xa recomendo a ti. Pero vamos recomendar o canal de Twitch de Non Vale Furar, que é o canal no que participa Dani Cabo. Como se chama? Nunca me acordo como se chama o compañeiro, tío. Son horrible para estas cousas. Que me parece un canal buenísimo sobre a terceira, segunda B. Fan uns repasos moi bons. Ojito que algún pode quitar o traballo, porque fan un traballazo impresionante. Impresionante. Uh -huh. Estuveron outro día facendo de feita a narración do Lugo, bueno, a reacción ao Lugo, cando foi o penalti parado, que fixo aí Dani un contragafe. É un canal que a min encanta. A mí personalmente encanta. Se che gusta o fútbol gallego, do Celta tamén fala, todo roñón, pero se che gusta o fútbol gallego contra abaixo, é un canal super recomendable. Deixo-vos por aí o link se queredes entrar, que vai valer a pena. E máis adiante fago outro spam do outro canal, vale? Espera, non, sigue facendo spam que eu teño que ir a buscar algo para hidratar, porque como pego aquí uns mítines que parezco Fidel Castro, Vale, teño que ir a vale. buscar algo para... Meña hora, Vale, pero escoita o que este tamén te interesa, Sí, estou che escoitando, non me vedes, pero escoito. Pois vamos facer de outro que este non o merece porque este é un trapalleiro, pero bueno, vamos a facer spam porque é bo chaval. Que fica coa bola. Tamén de fútbol gallego. O pobriño do Pontevedra está sufrindo este ano. Este ano está sufrindo. Pero ten un mérito impresionante. Porque de feito fai pouco accediu ao Celta Getafe. Estuvo desde dentro. Conseguiu a acreditación e todo o rollo. Estuvo desde dentro do estadio. Narra moi ben. E hai que darlle apoio porque, como supoño que pasará vos a vos, Dani, como me pasa a min, como lle pasa a todo o mundo, nós non vivimos desto. Nós isto facémolo porque nos gusta, dá moito chollo. Eles agora, por tema de traballo e tal, pois o tempo que teñen é xustiño. E entonces dadelle amor porque fan un traballazo impresionante. Está empezando a facer Oye, tamén dicías, perdón, Miguel, dicías que hubo alguén que foi a ver un partido do Getafe. Joder, eso sí que ten mérito, verdad? No, a min pareceme moi impactante eso, que un chaval que conoces de aquí de Twitch, que arranca un canal, que, a ver, el por detrás ten estudios a ver, evidentemente non fai solamente Twitch. Pero a min xocome bastante, non? Un chaval que conozo de Twitch, de beber aquí, de veña, va, hoxe vou falar do Pontevedra, hoxe vou falar de tal, e de repente un día ves que pon pois conseguín acreditación para ir a facer a crónica do Celta Getafe. E ves un vídeo no que entra ao estadio ca acreditación desde dentro, pareceme brutal. E aí quedan esas dúas recomendacións miñas, tanto Non Vale Furar como Fica coa Bola.
hai que apoiar porque non sei se o escoitaste, pero é o que comentaba antes, o sea, nós aquí estamos porque nos gusta, nós aquí estamos porque isto nos mola, pero nós non vivimos desto. E o amor agradecese, joder, que non é o mismo, sobre todo eles, que se curran as clasificacións, que se curran os análisis. Estuveron outro día os de Non Vale Furar facendo unha clasificación dos mellores partidos de terceira división. Para iso hai que mallar moito fútbol, para iso hai que gastar moitas horas. Sí, é o que dicíamos outro día, que agora, joder, con todos estos medios que hai e con Claro, todo isto que sai agora, permite que moita xente poida lle dar saída ás inquietudes que ten. Algúns, exacto. joder, pois lle pode servir para que os vexa alguén e que eso que tanto lle gusta pois se poida acabar convertindo na súa profesión e outra xente pois que pode facer joder, como hobby, non? E a mí me parece que eso está moi guai. E logo ademais con canais, como dicías agora, non? Non vale furar e cousas así e tal. Joder, que a veces a xente pensa que vos está aparecendo moita competencia e tal. Mira, eu sinceramente penso que todo é complementario, non? Porque, por Sí, sí, sí. exemplo, vou poñer un exemplo, é dicir, nós facemos un programa de deportes na cadena SER de Coruña que ten que chegar a un público xeral, non? Entón, joder, pois falas do Depor, falas do Leima Coruña, falas do Liceo, falas do Amarelle, do OAR, de isto, do E tes outro. o tempo que tes. Claro, e diste, joder, pero que o mellor a terceira división merecía que te pararas un pouco máis a falar do Fabril e do Silva, coño, pois sí. E o mellor, joder, o baloncesto dá para facer un programa só falando de baloncesto. Posto, pero eu non teño tempo. Pero por eso se están abrindo moitos espazos para poder falar de todo eso que non chegamos determinados medios, non? É dicir, mira, isto, para que o entendamos, é como a radio local, non? Sí. É dicir, a nos moitas veces nos din joder, a importancia dos medios locais. Eu creo firmemente na importancia dos medios locais. É dicir, ten que haber unha cadena SER que fale de todo, que nos Exacto. diga que está pasando en Estados Unidos e que Biden non sei que, e que tamén necesito unha cadena SER que me conte pois o que está pasando en Ceuta e que me conte os plans do goberno para non sei onde, pero joder, eu tamén necesito unha cadena SER que me conte que en Fisterra non sei que, que en Corcubión non sei canto, e que o Soneira xogou co Xallas e que non sei que, e que houve un accidente en Carnota, e que eso é máis necesario que nunca. E como dicíamos outro día, e se viu durante a pandemia, ¿no? Que ti tiñas a radio posta na casa e te estaban falando de, coño, de Madrid, de esto, de lo otro, de tal e cual. Pero logo había un cachiño de programación que che estaban contando como estaba a situación, pois pues eso, en Laracha, en Carnota, en Camariñas, en Muxía, en Fisterra. Na túa E volta. iso fai un servicio, e iso, bueno, naquel momento ni che conto, iso Xa. tranquilizaba, non? Ese rollo de, hostia, teño que estar aquí pechado na casa, pero prendo este aparato e sei todo o que pasa ao meu redor, non? Entón, eu moitas veces dicíalle a xente que empezaba nisto que empezaran polo máis próximo, non? Porque había moita xente que chegaba e dicía, joder, a mí me encanta o xornalismo deportivo. Quero facer un programa contando, falando do Madrid, do Barça, de non sei que, e tal, e eu sempre lles dicía, mira, non podes competir contra a SER, contra a COPE, contra a Televisión Española, contra falando pois, do Madrid e do Barça. Pero ti de onde és? Pois eu son de Muxía. Bueno, tío, pois si fas algo falando do Muxía ou do partido do Muxía e de non sei que, de non sei canto, aí non tes a competencia de este, de aquel, do outro, e o mellor Exacto. posiblemente o vas facer ti e vai haber unha cantidade de xente que está interesada niso que che vai a ter a ti como único referente, non? E iso que está facendo, pois que haxa moitos medios que van a máis e que evidentemente pois están atopando o seu sitio, porque como che dicía, pois nós o mellor pois non nos podemos parar no noso programa a facer unha análisis Está sobre claro, como está marcha a claro. terceira división, pero hai un medio que o mellor sí que é capaz, e claro que ten un nicho de mercado importante en Galicia, por suposto que sí. Sí, e aparte, eu entendo a parte desa que dis ti, non? Dese lado. Eu o que intento con este spam é máis ben que a xente se dé cuenta de que isto está no facendo porque lles gusta e tal, pero claro, isto ten un lote de horas detrás impresionante.
É que algunhas veces un simple gesto que é darlle a un botón que pon seguir, que non che costa nada, que dis ti, que máis dá, sabes? Que máis dá? Pois a mellor esa xente anima e dalle o ánimo que lle fai falta para, como non sei, dar o siguiente paso, seguir estando aí ao pé do cañón. E por eso intento sempre, sobre todo a estes que, a ver, non vou dicir mentiras, eu o spam intento facelo sempre, pero tamén aos que me gustan a min. E esta xente que vexo que ten un chollo detrás impresionante, diste, pois oye, se con este spam llevan dous e lle din que bo traballo facedes e eles lles anima e siguen traballando neso, pois eu creo que xa valeu a pena, xa valeu a pena. E neste caso, chío, neste caso son dúas cuentas que fan un traballo impresionante. Que gracias a Dios en Galicia, empezando pola TVG e seguindo por todas estas cuentas, o noso fútbol modesto está bastante ben coberto. O sea, evidentemente podría estar mellor, sempre podría estar mellor, pero eu creo que temos suerte, porque hai noutras comunidades que seguramente con máis medios non hai o que hai aquí. O sea, non hai o que hai aquí. Todo é mellorable, o sea, seguramente ahora veña xente polo chat e me diga, joder, pero é que o Burela femenino solamente o poñen unha vez ao ano, tal. Sí, vale, sí, evidentemente poderían poñelo máis, pero tamén che digo, ti tes alternativas para ver casi todo o do fútbol, a ver, non preferente nin nada, pero a ti terceira e segunda B podes ver todos os resúmenes casi. Sí, sí. Que eso a min pareceme moi importante. Todo o que axude a dar visibilidade ao fútbol modesto, a min personalmente, a min encantaríame ver os resúmenes do Masaricos na TVA. Que chería? A min encantaríame. Pois mira, ata hai pouco, por exemplo, que o Fisterra puxeran na TVG era ciencia ficción. Exacto, Bueno, pois aí o tes. Sí. Aí o tes. Exacto. Pregúntalle a Fran por cousas da vida. Hostia, que genérico, non? Lobo roxo. A ver, Fran, cousas da vida. Que opinas? Castelao. Cousas, Castelao. Non sei, como non desenrolen un pouco máis a pregunta, non sei. Están moi calados os do chat, eu coido que os estou aburrindo a base de ben. No, ímonos animar ahora que imos sortear esta tacita de aquí á izquierda. Vamos sortear esta tacita de aquí á izquierda para que se anime o chat. E vamos poñer unha fácil, veña, exclamación taza. Exclamación taza no chat. Veña. Exclamación taza. Todo mundo. Exclamación taza. Todo mundo aí. Eso antes nas tabernas facíase moito. Sí. Berraban taza para pedir unha taza de Ribeiro, onde se tomaban as tazas. E se pon aí un opa Racing. Caloiro está encantado de que o Racing quedara por diante do Depor. Encantadísimo. Encantadísimo. Veña, va, exclamación taza. Está facendo moi ben as cousas ao Racing, Moi ben, Que dicilo. Moi ben, Aí con Quique Fornos aí de mellor xogador do ano. Que xa hai moitos que o piden pa aquí tamén. Cun secretario técnico como Mouriz, un técnico como Cristóbal Parralo, ademais moi boa sintonía entre eles, que eso é clave, porque o peor que hai é cando o adestrador vai por un lado e o director deportivo, o secretario técnico vai por outro. Neste caso van todos a unha. A ver, non quere la taza, exclamación taza. Vamos aí, veña. Marta, por si acaso, puxo 3 veces. Poñede aí porque xa sabedes que se non queres unha taza ven o demo e dache dúas, non? Non digo o refrán, pois cuidado, Con pasta todo é máis fácil, home. Máis pasta que nós, Maki, máis pasta que o dá por este ano, pouco, A ver, mira. Hai que poñer, mira, Jusman, Xaco, Puski, exclamación taza. Non queredes esa taza? Está guapísima, espera que a faga máis grande. Ca cascada do Éser aí de fondo, mira pa aí. Eva. Ostras, mola, Esa taza mola moito. Se alguén se pregunta que é o que hai de fondo é o meu salón. O salón da miña casa do Fieiro. Está moi chula a taciña. Exclamación taza. Vamos.
Mola, mola. A mí moloume, eh? Sí, sí. Eu quero a camiseta do meu primo do Fisterra, a ver se me dá o domingo. A ver, a ver. Ahora que diga que é seu É primo, verdad que non? tiña aí unha pregunta túa para facer. Onde está a pregunta esa? Preguntan pouco, Este Está un domingo pouco vas ir a ver a preguntón, Solís? Pregunta Voikings94. Pois ainda non o pensei. A verdade é que este ano foi unhas cantas veces, pero sempre que foi... Hostia, Alex Ramos, un xogadorazo, por certo. Todas as veces que fun, cadrou cando eran partidos a porta pechada. Eu iba por prensa, o sea, non... bueno, pois a verdade é que botei un pouco en falta, supoño que como todo o mundo, non? Poder desfrutar do pedazo de espectáculo que podía Xa, ser pois ver o Arasolis no seu máximo esplendor se non tuveramos a merda esta de pandemia, non? xa. Pero mola moito, a mí me mola moito ir ao fútbol, non? Me mola, a ver, cando che gusta o deporte, é como a música, joder, te mola ir a ver un concerto de U2, pero te mola tamén ver a grupos máis pequenos, non? E neste caso me encanta o fútbol, bueno, nun sitio como o Fisterra, claro que se disfruta do fútbol, Disfrutase moito. É unha pena o modelo de competición deste ano, non? Que a Xa, verdade, en todos os deportes está sucedendo algo, que foi o ano pasado non nos complicamos a vida e veña, todos para arriba, en casi todo, eh? E este ano, como hai que axustar, veña, todos para baixo. Isto, claro, estás falando de categorías onde, hostia, 8 descensos. Ou o que lle pasou esta semana ao Cobo Ourense, que casi se quedou tan cerca de xogar o playoff polo ascenso a ACB como de, por desgracia, o que pasou finalmente, que foi descender de categoría. xa, O sea, o Cobo Ourense en Le Plata, non? xa. Entón, bueno, e no fútbol, pues tamén, home, me parece que nun ano normal, en un grupo único, aí en terceira e tal, pois, oye, pois sería outra cousa, non? Pero, claro, parte o Fisterra dunha primeira tramo de tempada onde se deixou moitos puntos e agora, aínda que, bueno, colleu aí carrerilla aí atrás e tal, o tivo complicado, entón, joder, pois é unha pena, non? Pero que vai a ser, vamos, van a sacar aí a gadaña e se van a ir, pois, un lote de equipos para baixo, non? Pero, Sí, eso sí, eso sí. mm, Vale, pois vamos lle dar. A xente quer a taza, pois hai que darlle a taza. E dámoslle. E quen ganará? Quen ganará? Ai, que ben. Mire, e quen este, é a man inocente aquí? Quen é a a man man inocente? inocente sou eu. Mira, antes tocoulle a Joder, unha que me dixo que falaba moi ben e agora tocoulle. Eu creo que fui o meu primeiro suscriptor do canal. O que leva aquí trade. apoiando desde o día 1. Calurio A trama, 314. Madre mía, o Ferrol queda por riba do Depor, levas unha taza este ano. Cuidado, Calurio de mi aquí, vida. a- aquí hai moito tongo, Me parece tamén que aquí o dos sorteos o debe organizar a trama Gürtel aquí o dos sorteos. Queres ligar comigo? Pois a taza teño que levar xa a casa, así que... Oh, Nah, bueno, alégrame un montón que lle tocara a Calurio, Tongazo, dixan. Nah, moitos parabéns, Calurio. Moitos parabéns. Despois eso, falamos por privado tanto a ti como a Laura. E xa miramos o tema de entregarlo e tal. a, a, vai falar máis con un que con outro, Pero bueno. Oye, que houve aquí preguntas. Aproveitan que estou co... Aproveitan... Estaba sin preguntar nada. Estou eu poñéndome co sorteo. ¡Pam! Veña preguntas por aí. Por que pensades que os... Veña, preguntade. Por que pensades que os do Compos se adaptarían ao Depor? Imagíname que fala dos xogadores. E hai unha tamén, esa é Marta, e tamén pregunta a Maki que xogadores de Compostela pensas que poderían rendir no Deportivo. Un pouquiño son as dúas na mesma línea. Mm. Home, eu coido que Miki Villar é un futbolista que lle daría moitísimo ao Depor, porque este ano demostrou que era do melloriño da categoría e ademais o Depor vai necesitar xente de banda porque non a ten, non? Hmm, Porque este ano xogou aí pois Queco e Queco me parece a min que vai ser un dos futbolistas que saia, non? sí. Entón, el dende logo que sí. Bicho, home,
Dependendo como quede configurado o medio do campo, coido que Bicho podería, desde logo, ter sitio. Este ano vende facer un ano magnífico no Compos, non? E é un futbolista que no outro día o entrevistábamos, falábamos con el e tal, e eu coido que tamén foi un deses futbolistas aos que lle sucede moitas cousas moi Moi de rápido, repente, moi sí. pronto, non? E quizáis agora sí que xa está máis feito, xa é outra cousa, xa é que posiblemente sí que puidésemos ver a mellor versión de Bicho. E logo a partir de aí, bueno, pois xa vería que ver. Antes ti falabas, por exemplo, de Soto, ¿no? Do defensa. Sí, Bueno, da pois, central. pois pode ser tamén un futbolista válido. Bueno, e a outra pregunta de por que pensamos que se adaptarían ben. Bueno, a mí nunca me gusta tirar de bola de cristal, é dicir, non, eu non teño ningún Claro, argumento claro, para claro. decir si se van a adaptar ou decir, estes non van a fracasar. Non, pero haberá que verlos, non? E dende logo, se o fútbol volve á normalidade, a Riazor é un campo onde a pouquiño que vayan ben as cousas envolveche moito, non? E eu coido que bueno, son futbolistas, bueno, Bicho xa estivo ali, xa sabe de que vai o conto, non? Pero Miki Villar tamén, tal, pois é outro tipo que se o metes nese ambiente, eu coido que pode dar máis de sí, non? Entón, bueno, pois veremos a ver que pasa, porque o mellor tamén, bueno, estos son culebróns de verán, quero Eu dicir, iba che dicir que ao mellor non vai ningún, Eu iba che dicir que bueno, o grupo de amigos, non? Que, bueno, estamos aí o grupiño de WhatsApp e falamos, tal. Cando viñeras outra vez, que comentáramos, non? Que o Deportivo sigue a Miki Villar, a Bicho e a Belenda. E xa me empezaban ali a decir, moi mal, non sei que. Eu, para, porque son os tres maiores de 23 anos e nós temos 21. Xogadores maiores de 20. O sea, teríamos que chimpar a a todos, o sea, non van vir catro do Compostela así de golpe máis de 23, eu non creo, o sea, me parecería moi raro. como se xe decir, primeiro hai que facer sitio. Entón, Hai que facer xa iremos hai que vendo. facer moito sitio. E Moito. logo que dicíamos antes, ¿no? Que nunha dirección deportiva que funcione como ten que funcionar, pois evidentemente podes facer seguimento a moitísima xente, non? E despois Debes, outra eu cousa creo que é, debes. claro, tes que ter en carteira moitos xogadores de cada posición e depois, bueno, podes estar interesado, pero depois teñen que entrar na ecuación, e entrar na ecuación significa que ti consideres que son o mellor para cubrir ese posto, que o teu adestrador considere que efectivamente pois tamén é así, é un xogador válido, despois tens que conseguir que ese xogador pois teña ganas de vir a xogar o teu equipo, que non haxa outros equipos que ofrezan cousas mellores, Exacto. é dicir, despois hai que cadralo todo, que moitas veces non é todo Sí, exacto. isto Eu, como por exemplo, o caso de Miki, a ver se non me mata. A ver se non me mata o chavaliño que o chaval te fica coa bola, Anxo, lévase ben con Miki. Eu falo, levo moi ben con Anxo. Miki eu creo que este ano está moi ilusionado con segunda. Moi ilusionado. E claro, é o que falamos, o sea, estamos en segunda B. O sea, sí, sí, estamos en segunda B. E diste, é así. joder, é que Miki está en Compostela, é de... Onde é? É de Nigrán. Ten aí o Depor, todo guai, non? Sí, pero que ao mellor venche o Cartagena. E diste, é que vai a Cartagena? Pois vai a segunda división, meu. Vai ao fútbol profesional. É claro, é complicado, é complicado. Eu Sí, acho sí, complicado. sí, estás onde estás, e evidentemente agora pois hai moitos destinos que son máis atractivos para o futbolista, e logo que, como dicíamos hai un anaco, pois con toda esta imaxe que estás dando, Tamén, porque tamén. ás veces aquí ti podes explicar moitas cousas, pero como se di en Coruña, máis alá da ponte da pasaxe, o que chegan son dous titulares, o sea, non a letra pequena non chega. E a imaxe que estás dando por aí adiante que estás absolutamente desquiciado, é dicir, que é Sí, un club donde ahora marcha o presidente, ahora non sei que, ahora volven a cambiar de presidente, ahora o entrenador, ahora tal, ahora se monta isto, ahora outro, ahora... E entón, dista de ser pois ese destino donde digas, ostra, pois quero ir aí, non? Eu, pois mira, retomando o que dicíamos antes,
O Obradoiro un moi bo exemplo diso, é dicir, Sí, sí, sí. o que che comentaba antes de que ti sí que és agora un destino agradable para moita xente, porque, joder, porque é un sitio onde hai unha estabilidade, veremos se a sigue habendo, pero un sitio onde hai unha estabilidade desde hai moitos anos, onde se fan as cousas moi ben e onde a maior parte dos xogadores son mellores xogadores e obteñen mellores contratos dunha vez que pasaron por aí. Hmm. Entón, os representantes queren colocar aí os seus xogadores e os propios xogadores, cando teñen varias ofertas en riba da mesa, bueno, pois esa é unha das que se paras pa un lado e dis, ui, esta me Claro. interesa, non? É que, a ver, Entón, nós aquí estamos no día a día, os que somos do Depor, me refiero, estás no día a día, ves tal, pero é o que dis ti, de Coruña para fora, ti o que ves é que nos últimos non sei cantos anos van 14 entrenadores e 5 presidentes. Ou 4, ou 5, xa non sei, é que é tan cristo que xa nin eu sei, que son do Deportivo, sabes? Xa non sei, porque está Barral, despois é de que, Barral está Tino, está Zas, despois de Zas houve un interno, despois do interno Vidal, agora xa non sei nin como se chama o da banca, e iso é o que se ve daqui para fora. O que se ve daqui para fora é que sí, cambias, claro, cambias cada semana. por eso che dicía que nós porque estás no medio e sabes que isto pasa por isto e entón non sei, pero a xente que está de fora, que prescinde, pois eso, da letra pequena, pois chega aí e diste, joder, ponte no pelexo dun tipo de, pois eso, de Cartagena que vai a vir aquí. Coño, el Depor, hostia, el Depor, uf. Cuidado. O sea, a primeira reacción é, ui, o Depor, Sí, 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 sí. hai moito follón aí, non? Tal. Sí, sí, a verdade é que non nos aburrimos. Non, carallo. E temos aí, mira, que pregunta a Maki o tema de Barral. Barral sigue, non sigue. Eu teño entendido ahora como que tamén me parece super raro, o sea, que Barral vai estar para votar xogadores e que cando acabe de votar xogadores marcha el. É que é un tema super raro, e pon aí tamén Maki, non? Antes de entrenador e tal, non terías que fichar director deportivo. Home, eu entendo que van darlle o control, creo, polo que vos escuito a vos e leo e por aí, que o control vai para Rosende. Pero tamén somos raros hasta en eso. Tes a Rosende aí, tes un director deportivo que non é director deportivo porque ele sempre dixo que non quería ser, que é Barral, que está aí pero que sabe que o van votar, e que iso que é máis complicado A ver, non é capaz. claro, é o que che dicía antes, todo isto collo Depor nunha situación complicada, o que Moi che complicado. dicía de un consello que acaba de chegar e que ten un perfil técnico empresarial non deportivo e unha parcela deportiva pois con un director deportivo co crédito en números vermellos e cun secretario técnico que acaba de chegar. A ver, que non lle extraña a ninguén que non se fiche director deportivo, que o Xa, mellor se tire co criterio de Carlos de Rosende, é Rosende. dicir, vai haber axustes por varias partes no clube, o mellor pois un pode vir por aí, non? O que está claro que Richard Barral, pois como che digo, o seu crédito está en números vermellos despois da tempada actual e que, bueno, pois hai xente no clube que considera que xa que a persoa que fixo determinados contratos con certos xogadores que sexa a persoa que agora se encargue de desfacer eses nudos, é dicir, ti fixestela, Sí, ti desfaina. desfaina. Entón, que está un pouco nesa laboura, pero que non vai a ter o rol que tivo ata agora na confección e na toma de decisións, eu coido que eso xa é algo máis cunha evidencia. Xa, eso tamén pode afectar, porque ti ahora telo que poñería a traballar a que libere plantilla sabendo que o vas votar. Entonces o fulano Sí, moi contento non creo que estea. bueno, mira, sabes que pasa? Que eu coido que chegados a este punto é un divorcio necesario. Sí, sí, non, É eu creo que sí, dicir, ten que marchar, eso. non o digo desde os dous puntos de vista. É dicir, eu coido que é un divorcio necesario porque, por unha banda, o Depor eu coido que necesita caras novas, aire novo, necesita que ademais perdamos dunha vez por todas de vista o que aprendamos a vivir sin determinada xente orbitando alrededor do Depor, porque parece que todo é periódico, pero pasa incluso cos futbolistas, non? Falas de hai que fichar xente e enseguida empeza a aparecer
o relatorio de ex. Sí, Que sí, sí, hai vuelva moito este, que meme vuelva el deso. otro, que vuelva... Hai Que moito meme dis, deso que eu ríome moito, ríome moito. Ainda claro, houve xa noticia de que Osasuna non vai renovar nin a Rubén Martínez nin a Adrián López. E xa estaban os memes de Barral mirando a ver se... É que parece que temos claro, unha lista de 25 e imos aí rotando. Este ano veñen claro. 10, po ano veñen 5, po ano veñen 6. Eso tamén é... Por eso che digo que eu coido que chega un punto onde dis, no, tío, fai aire fresco, necesitamos ver caras distintas, deixar de que ahora fulano marcha, pasan 4 anos, volves a telo aquí outra vez, Sí, e vai, e ven, a ver, que xa está, non? Que hai máis clubes, hai máis mundo, e eu coido que o Depor necesita iso e determinada xente tamén necesita iso. Eu coido que é bo incluso para o propio Richard Barral sair. sí, Eu sí, sí, coido sí, que sí, sí, sí. o seu crédito está tan socavado xa Sí, e sí, a súa sí. figura está tan tocada que eu coido que precisa polo seu propio ben aire puro tamén Sí, e sí, sí. outro destino. Sí, sí. É que eu creo que de feito ben tarde eso. O sea, eu creo que xa teria que ser fai un ano ou así, en plan, oye, porque eu non digo que fixera todo mal, porque a ver, houve xogadores que trouxe que estaban Sí. ben. Pero é o que dis ti, xa está a cousa tan viciada, tan viciada, tan viciada que Mm. este ano salelle o Nacho super mal e os paus que lle queron foi impresionante. Eu o primeiro, o sea, Sí, eu non me escondo, pero claro, o non me sea, de escondo. Nacho non te resulta, pero ao final, joder, pois un contrato e o potente a Bobby, e Bobby non lle apuntou a un bote en todo o Exacto. ano, Sí, sí, no, eu e por poñer un o exemplo, contrato de Borges é un contrato potente e Borges pois non apareceu en todo o ano e ao final, claro, son tantos... A ver, eu estou contigo, non? É dicir, tamén é un director deportivo que ten traído a futbolistas interesantes, sí, non? sí, De sí, sí. feito, eu sempre digo, mira, tendemos a facer todas as análisis en clave de branco ou negro, pero que dun tempo esta parte, e eu coido que dicíamos xa no encontro do outro día, máis alá do fútbol, todo é branco ou negro. Hmm. Parece que non hai tonos, e hai tonos de Sí, grises, sí, sí, hai sí, sí. moitos tonos de grises. Todo é branco ou negro. E en moitas ocasións é porque preferimos etiquetar, e dicer, joder, facer un análisis de pros e contras, joder, pois é laborioso. Entón, ¿qué di fulanito sobre menganito? Que es una mierda. Bueno, pues ya está, es una mierda, ya está. E xa me formei unha opinión e non pasei traballo en formala. Mira, o dicía o outro día, a Carmelo del Pozo zumbaronlle por todas partes Moitísimo. e o tempo acabou amosando que aquel plantel que se queda sin ascenso en Mallorca era unha pedazo de plantilla. Carmelo creo que Era foi unha pedazo de dos que plantilla. máis se lle pegaron aquí dos que eu recorde. Pero con Conseguiu diferencia. conseguiu atopar o acomodo a aqueles que tiña que colocar e conseguiu traer futbolistas que, home, o sea, Duarte, Pablo Marí, joder, que Carlos repasas Fernández, aquela Quique. plantilla, claro, é dicir, fixo equipo, non? Richard Barral, o ano do descenso, o Depor non ten mal equipo, o Depor. É máis, non? Para que vexamos que a veces non é cuestións de periodistas ou de non periodistas, nin é cuestións de, eh, o ano ese do descenso do Depor, aquel plantel que fai Richard Barral, eu no verán falo con 2 ou 3 directores deportivos de equipos de primeira e todos din, joder, o Depor vai estar aí, o sea, o Depor non vai pasar ningún problema, o Hmm. Depor mitad de tabla. Joder, claro, é que Sidney, é que Xer, que Andone, Lucas, tal, que lo sonaban moi ben. Sonaba moi ben. Pero sabes cal é o problema? Que ao final Richard Barral, o problema principal que ten, que eu coido que o principal que hai que botarlle en cara, é que sempre se trabuca facendo sempre o mesmo. Incides no error. E o que tens que aprender é que eh, se te equivocas sempre no mesmo, joder, e te sigues Sí. equivocando do mesmo xeito, joder, o problema tes ti. O sea, se todos os días saes da casa e tropezas na pedra que está diante do teu portal, pois, tío, Sí. a partir do terceiro día, joder, a culpa é túa, non? Entón, eu coido que o principal erro do Richard Barral é que sempre busca os mesmos perfis
E eu sempre fago ese símil e digo, para que a música soe ben, non todo poden ser violíns, Xa, pero tampouco todo pode ser percusión. Tens que ter percusión, violíns, tens que ter cordas, tens que ter un tes que, pouquiño de claro, todo, non? E a Barral encanta o violín, e os equipos de Barral, pois moitas veces o que lle falta é rock and roll, e lle falta percusión, E hai outros directores deportivos que son de únicamente percusión, e sí. dis, tío, un Mira, pouquiño de... Eu coido hai que misturar, non? dese ano acordome moito dun vídeo que fixera a Telejaita, un chaval que tiña, que ainda ten un canal de YouTube bastante coñero, que fai doblajes e tal, e facía o vídeo do derbi, non? O noso derbi, doblando el por arriba, e falaba de sempre de Cine e Xar, que dicía el, e lá non haberá alguén que colla eses dous e lles diga, de vez en cando podes dar un uñazo pa diante, que non pasa nada. Que Leo colla e día, oye, pois mira, daxe un patadón e non é morte de ninguén. Era así, era... É que era Sí, tan sí, evidente que eso... sí, sí. Que non son malos, que Xar despois no Newcastle... Ahora mesmo creo que xa non é titular ou está aí, pero botou anos no Newcastle na Premier, xogando titular. E a ver, Sidney no Betis, mal, non lle fui. Pero que claro, puñas os dous xuntos, e que era eso, parecían dous mediapuntas aí no central. E eso non se pode. E así por riba despois, o portero tampouco te axuda. Claro. Sí, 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 é que é así, Pero a Mira, plantilla era estaba boa, vendo ahora por aquí no chat, porque que din por aquí de Carmelo del Pozo, din, joder, cando trouxo aquí que puxeron o grito no ceo. Claro, Sí, é que o mérito que tiña todo aquelo é que ademais son xogadores que trouxestes que non viñan con cartel, sí, porque sí, sí. Pablo Marí xa estuvera en España non chamara a atención a ninguén, No. e viña de onde viña. E Duarte viña do filial dun dos grandes de Portugal. E Quique, eu efectivamente lembro cando chega a Coruña, todo Dios di, pero se este tío non lle mete un gol a ninguén. E É Carlitos, dicir, non eran Carlitos fichaxes. debutara co Sevilla, Car pero... Carlitos era o coxo. Cando Sí, chega Carlitos tamén lle pegan outra manda de paus porque era o coxo. Pero como fichamos este tío? Este tío está cojo, este tío viene lesionado, tal. Claro. Entonces, son fichaxes complicadas, porque non é que digas, non, ficho un tío que meteu 15 goles, logo trouxen a outro que meteu 18, e depois lle pedín un central prestado o Leeds, e logo, non, o sea, Quique foi unha aposta, pero Quique viña de non marcar. sí, sí, E sí. Carlos era unha aposta, que ademais había outros futbolistas prácticamente feitos e acordados por se ao final Carlos non viña. É dicir, o Depor chega a ter prácticamente atado a Alex Alegría e finalmente di, non, o que quero é a Carlos. E moita xente dicía, non, que veña o outro que está xogando, que non ven de estar lesionado, pero a aposta do Depor é a que é. E ao final, pois eran xogadores que non viñan cunha bagaxe importante, nin viñan de facer nada No, deslumbrante. para nada, para nada. Para nada, Claro, e chegan aquí, misturan ben e bueno, pois é un equipo que foi unha mágoa que acabara Sí, como foi unha acabou. pena como cambia o conto. Estaba alguén nese Uh -huh. equipo? Sí, sí. A ver se me topa. Estaba alguén nese equipo que este ano é un problema con el. Que é Don Federico. Sabes algo de Mm. Fede? Bueno, Fede ven de facer un ano moi bo e de feito outro día o seu equipo gañou un título gracias Sí. a 2 goles que anotou el. Bueno, eu coido que Fede ao final A ver, de quedar cando a evidentemente, Fede no. De verdade. Pero se sabe algo, porque que non se escuita nada, non... no, por a ver, un futbolista que evidentemente non está no radar, non? Que é o que contas con Fede? Bueno, pois que suceda o que se diseñou cando marcha para lá, que búscase unha cesión a un fútbol onde poida ter capacidade de lucir. É dicir, buscas unha cesión a unha liga onde o traballo defensivo non sexa unha prioridade, que iso lle ven moi ben a Fede, pero especialmente onde non vai ter enfrente a grandes defensores. Entón, se o xeque de turno ve a este tío gambeteando e marcando goles, Xa. pues seguramente po próximo ano saquen a chequeira.
E esa é a gran esperanza que hai a día de hoxe no Depor, non? Bueno, que tanto con el como con Roland, os clubes onde estiveron, pois bueno, que finalmente pois Roland se Rosell. queden con eles e o Depor pois reciba unha boa cantidade de pasta, que para estar en segunda B unha boa cantidade de pasta é unha cantidade que ata hai pouco pode por sería ridícula, Sí. pero que agora te pode dar a vida. Sí, eu Roland non o vin tanto, non sei tanto nin tal, pero eu sei que o Fede fixo un moi bo ano lá. Ganaron 2 títulos, creo. Uh Copa e Supercopa, creo que ganaron. El sou -huh. moi ben. Claro, eu tiña tamén a esperanza esa de que, oye, pois, que non se rejale, que polo menos saques algo de pasta. Por Roland xa non espero nada. O sea, por Roland non espero Pues nada. por Roland igual tamén enganchas algo, non estaría mal. Estaría ben, pero non sei, non sei, non... Por canto xa non fichou Fede? Fede é o último ano de contrato. Roland non sei. Fede Uh acaba po ano. Roland non sei. Roland non sei se ten un ou dous, non sei cantos anos ten. E o Roland, eu coido que ainda lle queda un, eh? Ainda lle queda, non? Coido, espera. Agora mismo, a verdade é que non o teño no radar tampouco, que É que claro, che diga a son dous verdade. xogadores que eu quería preguntarche por eles porque é que claro, xa se dá porque non van a estar, porque evidentemente non van a estar, pero tampouco sona nada Uh -huh. de movimiento, de nada, non... Mira, pero a Roland é o que dicía, Roland queda un ano, ainda Quedalle un ten ano queda. hasta xuño de 2022. Claro, é que é un momento de encasquetar o alguén. Madre mía, Roland, O que apuntaba Sabes? ese home. Acórdame cando trouxera Sí. que dicía Carmelo, creo que fora Carmelo, que era un chollazo. Uh -huh. Que era un chollazo traer a Roland, porque pajaban, se díalo por aí adiante, pajaban cha ficha, dabanche non sei canto, e ahora velo dis ti, madre mía, o chollazo, joder. Sí, claro, aí está o que falábamos antes, non? Que as cousas veñen como veñen e posiblemente pois se o Depor quedar en primeira e a Roland xogase en primeira, pois tería un rendimento distinto ao que Claro, dou, non? Eu coido que é o que tamén falábamos antes de que hai que ter pois esa capacidade para ser futbolista profesional, non? E moitas veces os ves futbolistas que perden o tempo nas redes sociais, o que pasan o día xogando a Play e que lles dá igual xogar aquí que alá e que, sí, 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 sí. bueno, digamos que o uruguayo a nivel mental non é un killer, No, non no, é no, un no, tío que... no, no, no. Entón, bueno, pois E dá vin po que dá. sorprender, porque eu acórdame, os 6 primeiros meses creo que fora, cando estuvo no Málaga, creo que foi a primeira Uh cesión ao Málaga, a mí encantábame. O sea, No, encantábame. el fixo un temporadón no Málaga. A El mí fixo ali, parecíame fixo moi un bo. temporadón. Moi bo. Uh -huh. E velo Pero agora, claro, pero é que dicíamos, non? E sin embargo, depois dali vai pegando por aí bandazos, non? sí, Vai o Alavés, no Alavés aquelo non lle acaba de tal, e logo... Mira, ao final hai futbolistas que precisan que sople o vento a favor. É dicir, hai futbolistas que queren chegar a un sitio, e esos son os futbolistas grandes, os que queren chegar a un sitio e que se sopla o vento a favor ben, e se non sopla a favor, pois non sopla a favor, e xa está. Pero eles van. E depois hai xente que precisa o vento a favor. Hai xente que se o equipo está ben, se as cousas saen ben, se o equipo gaña, pois eles entran nesa dinámica e surfean a ola boa, pero como as cousas non veñen ben, son os primeiros que apagan a luz e ata logo. iso E é por o que eso o traballo dos directores deportivos moitas veces tamén é detectar eso, non? É dicir, xa non só o bo futbolista co balón nos pés, senón ese perfil tamén de dicir, bueno, é un tío que vai remar ou que se as cousas van mal é dos primeiros que se van tirar pola borda, xa, tal. Todo conta, eh? sí, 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 sí. Porque eu acórdame, por exemplo, que a ver, non ten nada que ver, solamente me estou aquí facendo unha palla mental. Pero eu acórdame con Víctor Sánchez del Amo, Uh -huh. a primeira volta que se fixo, que estábamos salvados na primeira volta, Sí, sí. xoando ben. E despois, creo que foi na penúltima jornada, cando nos salvamos contra o Villarreal fora, 0-2, creo, que Sí, marcara sí. Lucas, eran os mismos. Os mismos. E estabas en diciembre falando de Europa. Sí, sí, porque É aquel como equipo que, non fixeron sei, a primeira volta impresionante, impresionante. espectacular. O que pasa que despois, pues, Todo viña de cara. Todo. sí, sabes que pasara aquel ano?
Víctor xogaba unha cousa, non? Que era ter o equipo moi ben traballado a nivel defensivo e despois, claro, arriba tiñas a dúas pirañas que se encargaban de anotar o que lles caía por ali, entonces o equipo iba de maravilla. Pero digamos que o ego de Víctor impedíalle recoñecer que seu equipo xogaba iso. E entón quiso evolucionalo. Xa. E quixo que fora un equipo que tivera posesión, que mandase no partido, que fose un equipo máis ofensivo, e pasou o da célebre Manta, que por inclinar o campo hacia un lado acabou descuidando as espaldas. Xa. E un equipo que, claro, empeza a recibir goles, que non gaña partidos, que se mete en problemas, e, bueno, que ao final acabou como acaba, pero de todos os xeitos acaba mantendo a categoría e, polo tanto, cumprindo o obxectivo, que é o que dicíamos o primeiro día que me pasei eu por aquí, non? Sí, sí, sí. Quen nos dera, quen Claro, nos claro, dera claro. agora mismo aquelo, e sobre todo que pouco se disfrutou naquel momento, era permanecer en primeira, e había xente que che dicía que, joder, que aquelo non o podías celebrar, como iba a celebrar? Con lo que nosotros hemos sido, Xa, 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 xa. bueno, pues sí, nos fomos cousas moi importantes, pero naquel momento éramos o cuarto presuposto de primeira, co cual, se conseguías quedar cuarto pola cola, O cuarto pola pois cola. xa está. Éramos o cuarto presuposto E, pola cola. exacto, e Sí, o sí, que sí. che tocaba era pois intentar capear o temporal, os anos que fora, ser cuarto pola cola, como se houbera que ser cuarto pola cola 8 anos seguidos, pero que se eras cuarto pola cola 8 ou 10 anos seguidos, estabas saneado, non tiñas débeda e a Claro. partir de aí a vivir. E, sin embargo, houve moita xente pois que o que fixo foi furar a piragua, Sí. porque realmente aquela actitude de que non nos vale, de que non sei que, de que menuda mierda de permanencia, que non sei que, todo eso ao final acaba minando, porque dis, a ver, eu non estou para ir a Europa agora mismo, eu non estou para conseguir títulos, entón o meu único título que podo conseguir é unha permanencia. Joder, se me dis que a permanencia é un lixo, non vale para nada, Xa. por que fago aquí, non? Eu, visto desde fora, evidentemente ti sabrás moitas máis cousas de dentro, tal. Eu visto desde fora, o de Víctor foi o que máis pena me dou dos últimos anos, porque era un fulano que era un fulano, unha plantilla que, joder, a min ilusionábame. Era o que dixes ti, este equipo, así, pois ao mellor con un par de aniños, un par de tal, pois oye, podemos ter por fin a estabilidade, por fin. Foi do que máis, dos que máis, porque despois tamén, eu que sei, con Pepe Mel tamén nos salvamos, pero xa era distinto, porque xa notabas que había mal rollo, que a xente non, pero eu notaba que con Vítor había da afición, me refiero, do que eu leía, do que eu falaba, que a xente lle gustaba, que tiñamos un equipo decentiño, e eso sí que desde fora doume moita pena, a verdade. Pero, bueno, evidentemente é o que dis ti, o sea, Normal. o que pasou dentro é o que había por dentro, sabedelo vos e sabedelo eles, o sea, está claro. Te daba moita pena, moita Había pena. mar de fondo. Claro, claro, claro. Te daba moita pena, pero eu, por exemplo, en Sí, sí. Fede tiña unha confianza tremenda en Fede, era un chavaliño que me encantaba, acórdome un golazo que lle marcara ao Betis desde a Quinta Virgen, era un fulano que regateaba, que facía tempo que non vía un fulano que regateaba en Riazor, facía moito tempo. Bueno, estaba Marlos Moreno, pero ese era outro tipo de regate. Ese era regatearse a sí mismo. Pero si era un fulano que dos que che dá gusto ir ver ao campo, sabes? Eu acórdome, non sei se fora contra o Málaga ou contra quen fora, unha xoada que fai deza banda, que marcha de un, marcha de dos, marcha de tres, e dis ti, buah, fútbol, sabes? Fútbol. Por fin. Sí, sí. E como se caiu todo, foi doume moita pena. Moita pena. Pero bueno. Pois agora toca levantalo, Sí. non queda outra. Mira, falando de regateadores, un debate que tiña eu cos meus amigos tal, os meus amigos e eu, tamén, pa que negalo, quedamos moi decepcionados con Lara. Moi decepcionados. Moito. Pero Lara, eu vin outro día en Estado Deportivo que marchou triste de aquí porque como que el sabía que non dera todo o que podía dar, non sei que. Lara é sub-23. Este ano é sub-23.
Ves posible Pois pode, que Lara se quede? como che dicía antes, eu coido que o tema do sub-23 vai a ser, vamos, un dos temas do verán, e que vai estar todo o Sí, mundo a no, caza me do refiero máis sub-23. porque polo que decían en Estadio Deportivo, non? Que o chaval se foi daqui fastidiado porque el sabía que podía dar máis, que non sei se manejades algo deso. Home, a día de hoxe, de nomes por agora hai pouca cousa feita porque co tema do adestrador, digamos que Xa, estivemos todos moi entretidos, non? xa. A mí non me extrañaría que fose un xogador que estivese aí no radar porque, bueno, evidentemente polo tema da idade vai a ser un plus, pero bueno, xa tería un camiño percorrido no sentido de que xa estivo aquí, xa sabe Claro. de que vai isto, xa ten certo nivel de integración e ademais, bueno, eu valoro positivamente que el diga iso, de Non, que non sei as posiblemente palabras non deu exactas, o nivel eu acórdome, ahora porque se cho toco. Pero eu sí, sí, acórdome pero que bueno, era... si fai esa autocrítica é un acerto. Eu acórdome que era algo así. A ver se topo... Ostras, están os do chat en versión porno total. Que pasa aí Metín no así chat? un ollo agora e acabo de ver Evaldo e Tiago Pinto. Digo, Chaval! Madre porno mía! duro. Madre Uf, mía! Evaldo... Moma! Ojito, Evaldo, É que a xente que tuvemos aquí... Evaldo. A xente que tuvemos aquí... É increíble, O de Evaldo era terrible, Uf. Mama. A mítica aquela xogada onde lle tiñas que explicar que para defender hai que poñerse entre o balón e o porteiro. Se te pos polo outro lado, o atacante marcha directo para a portería. Aquela Aquí está, a ver, para. Ostras, Desmarech, Yuca, Fariña, hostia, no chat están sacando, pero artillería pesada, Mi madre. Mira, aquí o teño, aquí o teño. O de cedidos tal... Aprovechou para hacerse un resumen da temporada con Fernando Blanco, expresidente do Comité Gallego de Entrenadores e colaborador do diario Deporte Campeón. Mostrouse decepcionado por non conseguir o objetivo do ascenso e destacou que agardaba moito máis do Deportivo, tanto no personal como no colectivo. Moi integrado na cidade da Coruña onde vivía no Paseo Marítimo, o 10 deportivista abandonou a ciudad cabizbajo e con firme propósito de poder ayudar de novo ao conjunto coruñés en un futuro se se dan as circunstancias. Este era o que lera o outro día. Bueno, pois xa ves, xa lle están facendo ojitos a Carlos Rosende. Sí. Pero claro, é que eu creo que sendo sub-23 vale, o ano non foi moi bo, pero é o mítico, non? Rosende atopa un Sí, mellor sí, que Lara que veña po Depor. sí. A Mira, ver, bueno, xa digo. está no chat ahora con Bruno Gama, pero eu creo que a Xan Bruno Gama moláballe, pero non por como xogaba ao fútbol. Sí. Mira, un ex que vin eu hoxe que... A ver, está triunfando, entre comillas. Miguel Cardoso. Temporadón en Primeira de Portugal. Un chavaliño que a min molábame. O Miguel Cardoso. Bueno, fixera Estuvera no un mítico ano un partido pouco contra o Barça, do 2-2, creo. sí, Sí, estuvera. sí que estivo aí, saíra na segunda metade e de feito, se mal non recordo, casi marca un gol. Bueno, tiña as súas cualidades. A ver, o que pasa é que tendemos a facer análisis moi lineais nesto do fútbol, non? É dicir, posiblemente Cardoso, cando marcha daqui, non ten sitio para xogar aquí. Xa, E o mellor acordous more. e o mellor non, quero dicir que nos pasa moitas veces, non, que dis ostras, pero fulanito está triunfando non sei donde, xa, pero o mellor pasaron 6 anos e ese futbolista non é o mesmo agora que hai 6 anos. Entón, claro, moitas veces o digo porque en infinidade de clubes tamén lees eso, non? Sí, é Fulanito algo moi non habitual. Fulanito no valía para el Villarreal y ahora está rindiendo en no sé dónde. Joder, pues que estuvo en el Villarreal hace 8 años. Entonces, pues, o mellor de 8 anos pues non estaba para xogar no Villarreal ou porque el non xogaba no Villarreal ou porque o Villarreal tiña xente de sobra para xogar aí.
Entón, bueno, Sí, a mí pois... te comentaré, Tara, pero acordeime hoxe que estaba mirando, en plan, estaba preparando así, mirando os xogadores do Uh Depor, e os xogadores, e como tal, e vin que eso, que fixo temporada no Belenenses, creo, que está cedido por un equipo ruso, que o queren vender porque revalorizouse e tal, e un vi má, chaval, o Miguel Cardoso, Miguel Cardoso. -huh. Madre mía, así como tantos que tuvemos, va. É que a ver, ese é un comentario moi de taberna, moi de taberna. No, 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 que va, pero a mí me parece para nada, non, o sea, un comentario perfectamente válido, non? Pero quero dicir que moitas veces, bueno, pues é algo que se escoita en moitas ocasións e que coido con a reflexión que vale a pena facer, non? É dicir, non todos somos iguais, nin nós mesmos, Xa, non? Decir, como se che veñen a ti con cousas de ostras, e logo agora non faz non sei que, non sei que. Ah, mira, eso facía cando tiña 25 claro. anos, agora non teño 25 anos, non? É Pois un no pouco a fútbol, situación pois, pasa parecido. que falaba esta semana con meus amigos de Fornos. Fornos cando marcha daqui, se non me engaño, é porque no primeiro equipo non ten sitio, o primeiro equipo creo que está en segunda. Creo que é a temporada de Carmelo, pode ser? Ou é anterior? Pode ser a primeira de Carmelo, Pode ser a non primeira de sei, Carmelo, agora mesmo non recordo. E non tiña sitio nin tal, e ora o tes, mellor xogador do ano no Racing de Ferrol, e a xente pedindo Mm. que volva a Fornos. Claro, pero mira, fiando co que dicía aí un rato, de facer esas análisis lineais, non? No tema do fútbol. Aparte de todo eso que influe do que che estaba dicindo agora, tamén influe que o mellor ese xogador consigue chegar a este nivel, ou o mellor ese xogador evoluciona precisamente porque marcha dun clube a outro onde pode xogar 90 minutos todas as fins de semana. Sí, E o mellor ti te quedas con el e lle podes dar 10 minutiños cada 3 xornadas e non vai evolucionar así, xa. non vai mellorar así. E Entón, tamén, non crees que tamén influye a diferencia de mandar a Fornos cedido un ano a X sitio a mandar a Fornos ao Racing fichando polo Racing con un contrato, con unha idea de aquí confían en min, teño que facelo ben, podo... Crees que iso influye? Porque nós tamén era moito de cedido un ano, cedido un ano, cedido un ano, e hai veces que as cesións tamén é un arma de doble filo, porque ti és Fornos, tes un contrato... Fornos chama X, o sea, chama X. Tes un contrato de 5 anos co Depor, vas cedido un ano ao Racing, e dis ti, pois a mí se me sal mal, compañeiro, a min quedanme 4 alá, aquí te quedas. E vas pode ser. traspasado, e dis ti, aquí ou me busco a vida, ou o camiño vai para baixo, Veño de Pero mira, segunda, vou para segunda B. depende de cada futbolista, Si, sí, a ver, depende da cabeza, non? Si. cada un é un mundo, non pode haber xente a quen mandas cedido e iso é un estímulo porque di, ostra, pues non se queren desfacer de mí, me queren ter aí no radar, e tamén pode haber xente que diga, si me mandas traspasado, ostra, pues mira, que xa non me querían ali, non me están dando a patada, tal, é dicir, Hai que buscarse depende a vida, cada un un pouco espabilo, non? como queira interpretalo, non? Mira, no caso de Quique Fornos hai unha realidade, é dicir, eh, non vimos xogar a Quique Fornos en segunda, entón non Non. sabemos se a decisión que tomou Depor é correcta ou non. En segundo lugar, se chegamos a ver a Quique Fornos xogando en segunda, é este Quique Fornos, non é aquel Quique Fornos, é dicir, Sí, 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 é sí. o Quique Fornos do Depor, pero con non sei cantos máis partidos xa na mochila e xa máis Está claro, está evolucionado, claro. non? Está claro. Entón todo eso hai que telo tamén en conta. E en terceiro lugar, é dicir, e iso é evidente, cando o Depor decide o que decide con Quique Fornos, é nun momento onde o Depor nin se lle pasa pola cabeza que nalgún momento vai estar en segunda Sí, sí, división no, B. está claro, está claro, está claro. Eso está claro. Pero era máis en plan máis que centrándome en Quique Fornos era en plan o que falábamos antes da cabeza, non? De que o que influye o ir cedido, ir traspasado, o de... É un pouco como que che boten da casa ou che digan hai que poñerse a traballar, É un pouco eso. Se che botan da casa, dis ti, hostia, hai que espabilar, meu. Estou fora. Sí, E se che din, hai que buscar a traballar, hai quen di, bueno, pois busco de traballar, e hai quen di, bueno, hai que buscar a traballar, sí, pero eu levántome, a cama teño aquí, a comida teño aquí, teño futuro. Eu creo que un pouco os futbolistas tamén, xa che non digo, todos, non todos son, pero que influye eso,
Mira, as teclas que funcionan con outro non funcionan. Por Sí, qué? sí, Pois sí. porque cada un somos como somos e somos diferentes e cada un por donde nos dá o vento, non? Entón, bueno, pois precisamente unha das labores que teñen os que se encargan das parcelas deportivas nos clubes, pois é coñecer que con este futbolista que é así, isto funciona e con este pois non funciona, non? Pero Sí, sí, sí. eso é o día a día dun vestiario, é dicir, a fulanito collo por banda e lle mete un broncón e consigo que o tío espabile, se encenda e se veña arriba e con menganito métolle a mesma bronca e o único que consigo é que baixe a persiana e diga hasta logo, Mm. me baixo. Isto tamén é un pouco un traballo Non, non, onde se nota o traballo dun bo director deportivo, non crees? En saber esas sí, cousiñas claro, de antemán, de saber a quen traes, saber quen metes aí. sí, sí, non, non, e é que por iso os malos directores deportivos o único co que se quedan é co que se ve, pero co que podemos ver todos, é dicir, Claro, hostia, pues mira que ben este tío, que ben se orienta, que toque ten, que visión de balón, que visión de xogo, perdón, que isto, que outro, tal. Pero os vos directores deportivos, aparte deso, antes de fichar a un futbolista, se encargan de saber joder, e como é no aspecto persoal, que ambiente ten, como é nun vestuario, é un tío leal, é un tío claro. independiente, é un tío conflictivo, é un tipo... Depois te levas as sorpresas que te levas, non? Que cando fichas por catálogo, pois, hostia, mira este tío, oh, que pasada, mira, tal, O vídeo fixo de aquí un YouTube, o caño, mítico, non? fixo isto, fixo outro, O mítico, pero mira o vídeo depois de YouTube empezas... de highlights deste fulano. E hostia, mima, Claro. Messi. Mm. Mira, o exemplo que poñía antes, ¿no? Que eu, bueno, teño moita relación con Moncho Fernández e coñezo moitas cousas de aí dentro. O Obradoiro, como dicíamos antes, lle acaban ofrecendo a Mm. xogadores. E hai ocasións onde lle ofrecen a xogadores que teñen uns numerazos. Xente que chega e di, no, este mete ven cunha media de 23 puntos por partido e Xa, tantos rebotes e todo, hostia, que fenómeno. Xa, pero despois se encargan de recopilar e de ver que clase de fulano é. De repente ves que, tia, ves un tío que anda metido en rollos de apostas e un tío que nos vestuarios o tío vai a facer os seus numeritos, os seus tiros, meter o súa, arreglar as súas estadísticas e o equipo tal e non sei que. xa, E aí é onde ti tes que dicir, non me interesa este tipo. E iso pues, require moito traballo, claro. xa. Mira, ahora que tiras polo obra, tiña aquí unha pregunta de Lobo Roxo, que era... Por que che gusta o ciclismo e o baloncesto? É unha pregunta amplia, podes te explayar. Imos almorzar aquí xa. E despois teño unha miña, Bueno, que é, xa que te levas ben con Moncho, Moncho, o outro día non dixo nada, tal... Marcha ou queda? Esa é a miña. Contesta as dúas. bueno, pues por la de que me gusta, porque me gustan, a ver, gustanme todos los deportes, a verdad que son capaz de ver prácticamente todos los deportes, me encantan, ¿no? Pero bueno, me mola o baloncesto porque cando era rapaz, como era moi malo xogando fútbol, era menos malo xogando baloncesto e xoguei durante moitísimos anos a baloncesto e bueno, pues, me gusta o baloncesto, me gusta a CB, me gusta a Euroliga, me gusta a NBA, me gusta ver baloncesto de todo tipo, non? E co ciclismo, pois igual, eu sempre digo que o ciclismo é un deporte que engancha moito cando empezas de pequeno, porque a sensación de velocidade é moi aditiva. Hmm, E entón, cando nos montamos aí na bici, eres capaz de ir rápido e che dá o vento na cara e tal, e todo eso, pois te mola moito, non? E eu, hmm. pois desde pequeno empecé a andar en bici, bueno, pois a día de hoxe me encanta, sempre que podo saio en bici por aí, porque, bueno, me dá moito oxígeno á cabeza, me axuda a pensar, a relaxarme, e despois son dous deportes que a mí no ámbito persoal me aportaron cousas, non? É dicir, o baloncesto me aportou saber estar nun equipo, saber o que é ser unha peza dentro dunha engranaxe máis grande, e o baloncesto eu sempre digo que é unha maneira de andar pola vida, non? E que Mm. moitas veces
igual que te expresas nunha cancha de baloncesto, eres na vida, é dicir, si pelexas, si eres un tío de non darte por vencido na cancha, si eres un tío competitivo, tal, posiblemente na vida, no teu día a día, eres parecido, non? E a bicicleta é sacrificio, é dicir, a bicicleta é non darse por vencido tampouco nunca, é asumir retos, é seguir pedaleando cando xa estás cansado que xa non podes máis, dicir vou chegar ata aquela curva dali diante cando xa crees que xa non podes dar máis pedais e cando chegas a esa curva dis, bueno, pois agora vou Hasta a pola siguiente. seguinte, Sí, non? sí, sí, sí. É así, non? E a min o ciclismo pois me ensinou moito eso. E despois que, bueno, como coido que falamos xa outro día, a figura do gregario me parece que é unha figura que deberíamos recuperar moito nesta vida, non? Hmm. Que temos que ser menos individualistas e que temos que ter maior capacidade de traballar polo común, Sí. porque ao final de casi todos saes como grupo, non saes como individuo. Como individuo é moi complicado sair de certas situacións. Xa. E da de Moncho escapaste. Ai, non, da de Moncho. Pois mira, Que pasa con Moncho Fernández? posiblemente teño unha conversa pendente con el, que levamos varios días aí aprazando, e o mellor se tivese esa conversa xa feita, tería máis argumentos para respostar. Home, eu coido que está sendo moi correcto na súa postura de dicir esta competición en marcha, non imos a falar das Sí, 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 miñas outro día historias. fixo a mítica, eh? Sí, sí, eu Claro, non imos, escuitei de prensa adredes. Sí, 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 sí que... claro, non imos facer falar da miña movida e aquí estamos o que estamos, o que dicíamos antes, non? O Hmm. Obradoiro é un sitio onde se vai a traballar e o que importa é o colectivo. Entón, está nesas e me parece moi correcto. Por outra banda, hai unha realidade, é dicir, para min, o que está facendo Moncho Fernández e José Luis Mateo no Obradoiro, Mateo é o director Sí. deportivo, e tal, o que están facendo eles dous, o que xa resulta chamativo é que ata día de hoxe non tivera chegado ninguén do baloncesto europeo e tivese posto un pastón Xa. en riba da mesa e Deso dicir sí. a estos tíos mos levo e van a pilotar a miña nave. Esa é, Eso sí que o é sea, raro. Sí que é claro, raro, eh? bueno, posiblemente xa houbo ofertas, non? Bueno, Moncho é un tío de Santiago que está triunfando na súa casa Xa, e xa, que xa, xa. para el o Obradoiro é algo máis que un posto de Xa, xa, traballo, xa, non? xa. Pero bueno, tamén é certo que pode chegar un momento onde levas 10 anos facendo milagres e cada vez é máis complicado facer a milagre, cada vez é máis difícil, eh, cada vez te arriscas máis a que non che saia, non? Sí. E logo que, bueno, pois que todo o mundo tamén pode ter as súas ansias de probar outra cousa, de intentar, non? Porque o mellor, oye, pois tamén ponlle que Moncho sigue outros 10 anos e sigue mantendo aí o Obradoiro en ACB e o mellor Moncho cando se vai a xubilar, pois se lle pasa pola cabeza o tema de dicir, ostra, e que tería feito se eu tivese aceptado aquela oferta Claro, porque eu... do Unicaja? Que tería pasado Claro. se eu aceptas? Bueno, pois o mellor ás veces dis, bueno, mira, me vou a dar un prazo de X tempo, vou a intentalo e como aquí queda a porta aberta e aquí quedei moi ben, Hmm. isto sempre poderá estar aquí, non? Bueno, non quero dicir con isto que vai a marchar, non? Pero Xa, xa, sobre xa. todo me sorprendo de que a día de hoxe non tivera marchado xa, porque o que fixeron no Obradoiro nestes últimos anos é algo É increíble. moi grande. É increíble, é increíble. Increíble. Uh -huh. Eu tamén me extraña, sobre todo porque, a ver, ti cando estás ao máis alto nivel, porque é que ACB ao máis alto nivel, eso é así. Uh No -huh. resto, igual no europeo, creo que tamén, non? Pero bueno. Estás aí Sí, sí, 10 anos é porque ti és un tipo moi ambicioso, porque para estar aí, porque senón, adiós moi buenas. Eu aquí non teño falta de andar. Xa fixen aquí 6 anos de maravilla, ahora vivir la vida, a ver se me dan por aí un contrato. Estás aí por qué? Porque és moi uh ambicioso. -huh. Me extraña tamén que non viñera nunca ninguén que lle enchera o ollo.
A ver, é de Santiago, evidentemente, é todo o rollo, pero como se fala no fútbol, non? Un equipo que xogue, a ver, Euroliga non, porque a Euroliga xa é cerradita, creo que cada ano entran tres ou así, pero un equipo que xoga a Europa, un equipo que loite por ligas. Ujú. Me extraña tamén, Sí, me sí, extraña. que ademais en España hai moitos equipos que levan anos facendo inversións importantes e que non están conseguindo resultados, non? Que, Claro. sin embargo, estás vendo uns tipos que con 4 pesos están facendo uns equipazos ano tras ano, pero que ademais están facendo equipazos dándolle o botón de reset todos os Sí, sí, anos, sí, é sí, dicir, é todos que os anos che sacan a todos os que destacan e tes que volver a empezar, e supe te volves a empezar e che volvas a ir ben, claro. porque sigues tendo esa posibilidade de buscar talento e sigues, como che dicía antes, sendo capaz de buscar a xente que che fai falta. Posiblemente non és capaz de ter os mellores en cada posto, porque non tes pasta para iso, pero eres capaz de ter os mellores ao teu nivel e, sobre todo, os máis necesarios en cada posto. Mm. É dicir, ti neste ano ves a un tío na obra como Serapovic, que Serapovic sabes que é un tipo que non che vai a montar a máis mínima no vestuario, que é un tío con unha educación exquisita e que é un fulano que sae á pista, defende como un cabrón e o día que ten a man tonta pois se vai a xogar máis tiros e o día que non está coa man tonta pois vai a buscar os seus compañeiros, non vai estar el chupando as todas para... E eso hai que saber moverse no mercado para Sí, sí, sí. topar xogadores así, O sinxelo é o que dicíamos antes. A ver, onde ven? De Turquía. Cantos puntos? 23. Veña, pa Pa dentro. dentro, sí, sí, sí. Xa. Pois chegas aquí e un fulano pois que vai por libre. Parte é o que diste, que non é 3, 4, é que é dun ano para outro. Porque, a ver, eu non os vexo todo o que me gustaría, por, a ver, por falta de tempo, porque tampouco é fácil ver a ACB, todo o rollo, bla, bla. Entonces o que non son os míticos, sabes? Pero, joder, que ven Wachinski, ese, Sí, sí. que fai un ano Wasinski, sí. criminal, fuera. O pivo que levou o Barça, Pustoboy, fai un ano criminal, fuera. Quen fora que estuvera antes que... Maxi Clever, pode ser. Bueno, a ver, Que Clever, está na Clever NBA. marchou para a NBA, Hamel volveu para a NBA, Hamels tamén, Muscala foi sí, sí, para a sí. NBA, Salah Mesri foi a NBA, Foi ao volveu Madrid. ao Real Madrid, decir, é que hai un lote de xente Que estuveron un ano, dous joder, como moito. Un ano, sí, dous, claro. non máis. E o que dicíamos antes, porque hai xente que ven, mellora como xogador e depois mellora os seus contratos. E os seus representantes tamén melloran. Entón, moitas veces os representantes xa te chaman e che din, oye, teño aí un pivot para ti Xa. espectacular. É dicir, moitas veces eles o buscan e moitas veces, Ei, se grazas a congelou. ter buscado e atinado tantas veces, depois xa che buscan a ti. Congelou, só é a miña idea. Ahora está. Vale. Estamos ben. Sí, o do Obradoiro é... Aí estou. No. No. Para. Estou facendo pino. Pois eu estou igual que estaba, Sí. Reconectando. Bueno, No, claro, ahora estás. que agora xa é hora de estar deitado. Ahora está... A ver, espera. Espera, vense por aquí. Volver. Espera. Raca. Mira para aí. Estou facendo pino. Mira para aí. Aquí corregimos as cousas en 0, coma. Ora, non mo movas. Aquí corregimos as cousas en 0, coma. Non pasa nada. Aí. Aí estamos. Aí estamos. Ti botalle. Eu boto para aí. Nada, eso, que o do obra é bestial. E, bueno, eso que sería unha pena que marchara calquera dos dous, tanto Moncho como o director deportivo, sería unha pena. Pero tamén hai que facerse un Sí, a poquinho a verdade idea que de sí. que máis tarde que temprano eso se acaba. O sea, o que está facendo o obra máis tarde se acaba, o sea, porque é impresionante, non sei, é que non me sale un exemplo para dicir. Sí, sí. Non o vou comparar co Depor, pero No, mellor non. sabes por onde vou, o sea, eu creo que estamos vindo un poquinho por riba das posibilidades, non se valora, creo,
No, mellor, pois non se valora. Eu coido que en Santiago posiblemente sí, fora de Santiago mellor pasa máis desapercibido, Sí, pero creo, conseguir a ver, esos resultados En Santiago creo que sí. con esos recursos e ano tras ano, bueno, a mí xa digo, me parece Sí, pero eu tamén espectacular. que Oye, hai movimento no chat, eh? Agora a xente animouse a escribir. Sí, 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 sí. sí. Mira, estiveron antes por aí outro dos programas de fútbol gallego Terra de Goles, que de feito creo que me van Ujú. mandar xente, puxéronme por aí, que tamén fa un traballo impresionante. Na última jornada da... Cando fui? Na última jornada das fases estas de ascenso, descenso, cando estaba o Racing de Ferrol para clasificarse, cando nós xogábamos en Numancia, todo o rollo, casi 100 personas tiñan aí vendo, fixaron un carrusel Ah, mira. impresionante con unha persona para cada partido, facían conexións, evidentemente as conexións eran ao salón desa persona, estaba un no seu Ujú. salón, outro no outro, un narraba o Depor, un narraba o Racing, outro narraba o Celta B. A verdade é que tamén é unha desas contas de fútbol gallego que vale a pena seguir, vale moito a pena Ujú. seguir. E teñen invitados Mi- bastante interesantes, bastante interesantes. Últimas jornadas segunda fase, esa foi. Que fixo tamén Rincón de Estou Daniel vendo. no Depor. E eles fixeron un Ajá. carrusel impresionante, con fica coa bola, con non vale furar, xuntáronse todos, sabes? A bancada, Mira, todos. de Rincón de Daniel estou lendo por aquí que debelle molar a bici tamén, que di por aquí, non hai nada como coller unha bici para descubrir o Sí, bestial que é. preguntábache antes Ganas que de bici tes. facerme Ézaro nun futuro. Uf, o Ézaro, subir o Ézaro cansa Complicado. moito, Preguntaba Daniel, preguntaba a cansa Rincón de moito. Daniel que bici tes. Que esa tiña apuntada aquí. Ah, pois mira, teño de montaña, teño un Spiuk, pero nada de outro barrio, aparte xa ten anos. A miña bici de montaña é de 2000 de 2007 por aí, ou seja, non é. E de carretera teño unha marca asturiana que está moi chula, que se chama MMR, unha MMR destas aero e está ben, estou moi contento ca miña bici, sí. Eu a verdade é que como se falas hai, de hai máis estilo, bici que ciclista. eu acordome das BH e... Tiven antes da MMR, Orbit, tive unha no. BH. No, Tive unha BH. Orbea. Había outras que eran Orbea. Orbea. Orbea, Tamén esa acórdome. a miña bicicleta do rodillo é unha Orbea do ano 85. Madre mía. Flipa, eh? Pero a verdade é que 85. non... A mí malame eso, en plan... O que fai todo o mundo. Cando é o tour, é o giro, é a volta, polo pola Dormir. tarde, medio que te dormes, medio que non. A mí molaba máis de feito, que bueno, xa era a tella miña, escuitalo na radio. Ah, Bastante máis. Bastante eso máis. sempre está ben. Eso sempre está ben. E de feito era na SER, non? Onde estaba Seixó e todos estes. Efectivamente. Pois ese era como molaba a min. Ese era como molaba a min. Uh-huh. Molaba moito, non sei, molaba moito como narraban, como... Porque eu non sei, na tele que era moi dormir, non sei, na tele era... Era radio como que, non sei, máis dinámico, máis... Conectamos coa moto, vemos pa aquí, por onde van, non sei que... É como que ti te faz a idea de que hai aí 25 homes dándose de hostias por unha reta, que quero collelo... quero collela o frontal do pelotón, que ven agora a subida, e veña tipo a chan, e na tele veros aí tranquiliños, non sei. A mí molaba máis na radio, en concreto na SER. En concreto na SER. Hombre, aí, a máis na ser o Non é narrador por de plot, ciclismo non é por plot, que Íñigo Marquínez é un Marquínez, fenómeno. sí, Marquínez, madre mía. Que estaba El, nunha etapa llana que non pasaba nada e parecía a final do Mundial con Marquínez conectando con Seixó, conectando con tal. Encantábame, a sí, verdade, sí. encantábame. Se che está quedando dormido un no chat. No, esa é a moderadora que é moi chistosa. É moi chistosa, como non a podo banear porque é a moderadora, pois Perdón, unha, que xa estáis dicindo unha, correcto, unha. Eu non coñezo ainda. Estou aquí de prestado. Pero sí, a mí molame. Pero xa, eu non conoso nada, non... Son o mítico que sabe que o outro día a Landa se petou unha hostia porque saliu na portada do Marca e vin o vídeo e para.
Non son para nada entendido nin nada. Sei que ganou un esloveno a Volta Ciclista a España, creo que foi Rodrik ou algo así. Roglic. Roglic. E hasta aí. O sea, podoche dicir aquí sí, el ciclismo viva, madre mía, cuidado, pero sería mentira. E o Tour ganou noutro esloveno, que é Pogačar. Pogačar, é Que verdade. diste Eslovenia que é un pouco máis grande que Carballo e mira ti canta xente saca. Sí, cuidado. Nada, eu non sei moito de ciclismo, pero bueno, por aquí vexo que hai xente que sí que lle interesa, que sí que lle mola. Bueno, se queren un día, pois falanse de ciclismo, que a min dame igual. Eu aquí viña a sacar exclusivas. É o meu chollo, eu a venderme. Para despois sacar o clip de 1 minuto e dicir, chavales, mirade o que vos perdestedes. Ras. E sal Fran dicindo, o próximo entrenador do Deportivo é... E aí corto e poño, entra aquí se o queres saber. Está ben pensado. Home. Tamén preguntaban antes que... Pero xa antes, o sea, teño apuntado de moito antes, xa non se ve no chat. Cando estábamos falando do formato da Liga, de que, madre mía, que formato, o Pontevedriña, que o Pontevedriña está peleando por non baixar a cuarta. A quinta. A quinta. Está peleando por non baixar a quinta. A cuarta xa descendeu. É que estou facendo o... Agora cando cambiaran as pesetas e os euros. Pois eu estou así cas da federación e as que hai agora. Estou aí, primeira federación, segunda B. Segunda federación, terceira. Cuarta... estou así. É que... Sí. É impresionante, O Pontevedra, que eu non sei se ti estás de acordo comigo, a principio de temporada era o favorito xunto ao Depor. Sí, totalmente. Rufo. Claro, o que pasa é que cargaron todo o tema nos dianteiros e o resto do equipo fixolles un pouco augas, non? Sí, pero o extremo é buenísimo. Trouxeron tamén a un central de Mallorca, a Chisco Campos, tienen a Ollera, sí, pero é o que dicimos sempre, a veces os equipos se fora tan fácil como poñer nomes, o que dicíamos antes do baloncesto. Este mete 23 puntos para dentro, este pon 5 tapóns, venga, para dentro. Pero logo isto hai que combinalo ben, e ten que haber química, non? E no caso do Pontevedra, sí, todo o mundo dicía, vamos, o que se dicía a principio de temporada era, bueno, o Depor favoritísimo, o Pontevedra segundo favorito, o Compos baixa fijo, o non sei que... Unionistas tamén estaba moito por eles. Pois xa ves o que se acertou. Se acertou entre pouco e nada. E agora, evidentemente, o Pontevedra está ca auga pescozo, porque é jodido xa o que lles pasou, non? O próximo ano van estar xogando nunha especie de, bueno, non é unha terceira con equipos de fora, non? Unha terceira con máis pedigrí, pero van a baixar un escalón. Pero, joder, é que se baixas dous... Iso é terrible para unha cidade como Pontevedra. É que de entrada van a ter que pasar 2 anos, que é moito tempo, para volver ao mesmo sitio onde estabas. Sí. Que iso é de traca. E despois, bueno, pues evidentemente, cando acabas de facer unha aposta como a que fixeron eles, de súpeto tes fanicas desa maneira, o meu golpe para a afición é importante, non? E ademais, estás falando, mira, dunha cidade, unha cidade como Pontevedra, é unha cidade pequena, pero a verdade é que se convertiu nunha cidade que é un auténtico paraíso para vivir ali, unha cidade super cómoda e tal. E, sin embargo, en deportes está indo a cousa moi mal, non? Porque hai anos tiñan o Teucro na Liga Asobal, o Teucro descendeu unha categoría e agora está para descender outra máis. Tiñan agora o Cisne en Asobal, o Cisne pues, descende. O Pontevedra xa vemos como lle vai, que corren o risco de quedarse en referentes deportivos, non? Eu coido que bueno, nese proxecto de cidade que teñen, no que lle están indo as cousas tamén noutros aspectos, bueno, pois tamén é bo que no deporte pois estean aí, non? E teñan tamén, pois eso, algún mascarón de proa que lucir. Sí, porque a min queríamos comparar esta semana en conversas internas co tema de cando Compostela se refundara, todo o rollo, pero claro, é que o Compostela tiña obra, andaba por aí o Santiago Futsal, pero que en Pontevedra, que dis ti, Pontevedra
estáse quedando sin un referente deportivo. E o tema do Pontevedra de fútbol é moi duro, porque eu, mirando a rede de prensa, que non sei se foi hoxe ou foi xa ves que esta vez prepareime, esta vez veio preparado. Fixeste os deberes. Estaba vendo a rede de prensa de Visito, que non sei se foi onte ou hoxe, creo que foi onte. E víaselle, Sí, foi agobiado. Víaselle pero agobiado. que estaba sufrindo, Sí, porque el Visito consciente de que outro descenso máis, joder, é terrible, non? Sí, sí, E sí, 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 víaselle moi fastidiado. evidentemente, pois mira, volvemos ao que dicíamos ao comezo de todo isto, non? Hai que convivir coa presión, hai que saber Sí, sí, está levala, hai claro. xente que rinde moi mal baixo presión, e, home, terte que xogar agora pues, un batacazo tan grande así no último día é moi jodido de levar, e bueno, pois pues eso, son os formatos de competición estes que nos demos este ano que Que home, non sei que nos baixar fixo, dúas vaya. categorías nunha temporada pois non me parece moi xusto, pero son as normas que se deron ao principio e a todo o mundo lle pareceu ben. Desde Sí, logo no, a ver. non se escoitou a moita xente protestando. Agora, claro, agora cando tes a auga no pescozo, agora é cando dis, ui, isto non me convence, xa, pero o momento de queixarse era antes. Eu, dos primeiros que me sona de queixarse desto, pero queixarse, poñer o hito no ceo, era unha persona da que che quería preguntar, que é Michel Alonso. Michel Alonso, sí, Michel protestou contra este sistema, sí. Bastante. Uh -huh. E Michel sonou Sí, po sí. Depor. Cando foi o de la Barrera. Sonou, a ver, me refiero. Eu o escuitei, non é? Eu escuitei e non o escuitei no bar, Sí, Igual o que estaba falando na radio estaba no bar. Pode ser. Pero eu... non tiña moita base, máis que nada porque como podemos ver estos días estás a buscar No. Eu digo un cando... perfil moi determinado. No. Eu digo cando ven de la Barrera, Ah, Cando se bueno, botou a Vázquez. pero el tiña contrato co Coruxo, non? Entón, Sí, pero me Michel, refiero, falaban de que estaba aí na lista. A min é un entrenador que sempre sí, me sí. gustou, sempre. A ver, Michel é un gran un magnífico adestrador e ademais como persoa é un tío íntegro dos pés á cabeza. Sí. Vamos, a mí me parece que o Gallá teña sorte de que lle poidan poñer un proxecto nas súas mans, bueno, pues para poder dar un salto, non? Eu coido que no Depor podería ser un adestrador perfectamente válido, non? Quizáis para o que está buscando, como te dicía hai un momento, para o que está buscando o Depor agora mesmo non se adapta, No, evidentemente para ahora no, para ahora no. polo que busca o Depor, non Sí. por outra No, eu me cousa, refería antes, sí. pero bueno, é dicir, é un técnico que para mí merece o todo, de feito, bueno, pues conseguiu o obxectivo da campaña co Coruxo e non é fácil, é que o Coruxo é outro equipo pois con recursos limitados e que todos os anos ten que sair aí co coitelo entre os dentes. Sí. Sonaba de feito Uh po -huh. Compos, estuve mirando pola semana e sonaba bastante po Uh -huh. Compos Mitchell. Pero non, eu me refería a que estaba buscando cousas como fiar, non? Como fiar as cousas. E que sí que vira cando fora o de la Barrera que sonaba ele, entonces, pois mira, estamos falando do Depor, fío por aquí e acabamos falando de Michel Alonso, que aparte tamén era en plan, cadrame ben. Fiaba o do Depor con a mierda de formato que fixeron este ano e que el foi dos primeiros que vin. Di por aí Rincón de Daniel, protestou cando había peligrar a situación. A ver, o Coruxo va mal, pero xa foi o primeiro, Michel protestou antes, eu Sí. lembro de falar con Michel a comezo de campaña e xa daquela dicía que, bueno, que el asumía que estaba un pouco só nesa protesta, pero asumía tamén que a final de tempada seguro que non iba a estar tan só, que iba a haber máis xente, e claro, agora non está, bueno, el agora xa ten os deberes feitos, Claro, el ahora pero cumpliu. agora no carro das protestas subiuse moita xente. Sí, pero eu acórdame que foi dos primeiros, E aparte... A ver, é o que di Rincón Daniel, eu sabía que foi nese momento, é que eu a Minchel acórdolle máis de unha vez protestar, igual a que viu Daniel, pois xa era máis, pero eu acórdome iso, a principio de temporada de poñer
non debater na mesa, pero decir, pero isto non ten xeito. Isto non ten xeito. É verdade que non ten xeito. Ao final, o que sofre o Pontevedra ou o que pudo sofrer o Coruxo é que Tebas ten o seu suxete, Rubiales ten o seu, armaron aí a de San Quintín, e agora os de terceira división non poden subir a segunda B, porque iso é así. Porque o Bergantiños subiu de terceira división e vai xogar en terceira división, en cuarta división vai xogar, non? Sí. Segunda ref. Iso é cuarta. É un percal que non tiñamos falta del, creo eu. Non había falta ninguna. Sí, a ver, había certa necesidade no fútbol español de cambiar algunhas cousas, non? A xente, a segunda B estaba quedando como unha categoría un pouco extrana, donde había clubes que ascendían de terceira cando tiñan bons anos, pero se atopaban cunha categoría que se lle facía moi grande. Depois tamén atopabas a xente que estaba pois con uns obxectivos moi marcados de ascenso, digamos que era unha categoría moi onde se xuntaba demasiada xente e con intereses moi distintos, non? E xa había dende hai anos pois a intención de intentar facer pois unha categoría intermedia, non? Pois eso, unha segunda B, pero que non fora de 4 grupos, sino pois xa máis seleccionada, intentando elevar o nivel e conseguir, ao final, todo vai o mesmo, intentar conseguir maiores ingresos, Sí, non? evidentemente isto vai ao que vai. En eso se está, non? Entonces, por exemplo, pues, o Bergantiños ahora sube a segunda, sí, no escalafón evidentemente vai estar en cuarta categoría, pero realmente non vai estar nunha terceira división, non? É dicir, ao final vai estar nunha categoría onde vai haber equipos destacados no panorama galego, como pode ser o Compos, como pode ser o Coruxo, Pontevedra, etcétera, etcétera, pero depois tamén vai haber equipos de fora de Galicia que lle poden dar pois certo pedigrí a competición, non? Digamos que non podemos comparala con nada do que temos agora porque realmente isto é outra cousa, é dicir, hai que acostumarse a que a terceira categoría vai ser algo distinto á actual segunda B e a cuarta categoría vai ser algo distinto á actual terceira división, non? Temos que reconfigurar os esquemas. Crees que ahora sí que se pode chamar correctamente segunda B? Sí que é unha segunda división B, non como ahora que é o que destino hai 4 grupos, equipos de todos lados, grandes, pequeniños, ahora sí, ahora hai 2 grupos e equipos que calquera deles pode subir a segunda. A ver, igual Sí. algún se me escapa por aí e tal, pero é unha competición con nivel. Sí, vai haber equipos potentes, equipos que estiveron no fútbol profesional, cidades grandes, que eso pois normalmente garante, bueno, tamén vai haber localidades pequenas e tal, non? Pero bueno, unha localidade máis ou menos grande garanteche que vas a estar nun estadio pois que xa ten outra pinta, que vai lucir distinto pola cámara, que vai haber máis xente nese estadio, que vai haber máis ambiente, que vai, bueno, pois efectivamente eu coido que se pode conseguir darlle un toque premium, non? A categoría que era o que se buscaba. Buscaban, non? Agora ben, quizáis co tema das denominacións deberíamos simplificar un pouco, non? Sí. É dicir, primeira, segunda, terceira, cuarta, quinta, sexta e así todo Dios que se acercase ao mundo do fútbol tería moi claro onde estás. Claro. Bueno, agora vamos a ver primeira, segunda, primeira federación, segunda federación, bueno, é un caos. parece que ás veces complicámolo un pouco máis, pero bueno. Unha liga de filiais, pregunta Daniel. Que opinas dunha liga de filiales? Bueno, hai países onde se está facendo os filiales. Pregunta complicada. Póñoche un exemplo. Que ahora mismo Mingueza baixa o Barça B para xogar a fase de ascenso, por exemplo. Sí, claro. Desde ese punto de vista, sí. Claro, pero moita xente che dirá, bueno, pero tamén eso estivemos inventando aquí, é dicir, podemos facer eso porque os formamos, non? Bueno, é un debate complicado, non? Eu sí que coido que desde hai tempo hai moita xente que aboga porque haxa... A miña opinión é que sí. Hai xente... Sí, pode ser, xa digo.
podo atopar tantos argumentos a favor como en contra, non? Eh, o que vou é que sí que é certo que dende hai anos hai moitas voces que están falando de montar outro tipo de competición, non? É Xa, dicir, de montar unha competición onde poidan estar agrupados os filiais e onde tamén poidan ir aí pois xogadores do primeiro equipo que veñen de recuperarse de lesións longas e que podan facer aí un pouco pois como a súa rodaxe e tal. Bueno, a mellor sí que sería un momento de darlle unha volta. xa. Son debates, mira, por desgraza son debates que a xente non dá ata que lles tocan de cerca, Mm. non? É como o célebre debate de joder, por que non poñemos a segunda división dunha vez por todas en 20 equipos, como estuvo toda a vida, non? Porque hai que recordar que aquí se puxo de Liga de 22 cando foi o tema do Celta e o Sevilla, era unha solución de momento, temporal, transitoria, imos por 2021 e seguimos igual, non? Entón, claro, nadie toca ese tema. O sea, todos os anos se xuntan na Liga de Fútbol Profesional, pero ninguén saca o tema, non? Xa. Bueno, e co tema este da Liga de Filiais, pues normalmente a xente fala dos filiais cando de repente chega unha Real Sociedade B ou un Barça B e che ficha xogadores. E dices, joder, estos non sei que pintan aquí, tiñan que ir para unha liga aparte, Sí. pero aqueles os que non ven ese clube e che toca as narices no teu plantel, miran para outro lado e a deixan pasar. Mira, trouxenos xente aquí Terra de Goles, que falábamos antes deles. Moitas gracias a Terra de Goles por esa raid. Gracias a todos os que estás dando a seguir. Gracias, Varo, por esa raid, amigo. O que che decía antes, que canal super recomendado, pues se che gusta o fútbol gallego, super recomendado. A última jornada da segunda fase fixeron un carrusel impresionante. A verdade que parecía moi profesional. Diucho de verdad. Xa puxen por aí o link a todo o mundo que lle interese o fútbol gallego, pois teñen unha página que mola moitísimo, mola moitísimo. Mil Pois, gracias pola sí, raid, mil gracias. xa mo apunto aí, Terra de Goles, nada, nada. Pois un Exacto. saúdo pos amigos de Terra de Goles. Eso, que falamos dos filiales, eu sí que penso que alteran, eu sí que penso. Unha opinión miña. Que pasa? Que claro, é complicado o arreglo é complicado. Porque, si, faz unha liga propia, pero é que eu poñome agora, por exemplo, no caso do Celta, non? É o que están aprendendo eses rapaces na fase, bueno, que estuveron aprendendo eses rapaces na fase de ascenso, o que viviron, o que lle vai servir eso para medrar. Eso nunha ligiña propia tampouco tes. É que é complicado. É complicado. Sí, Porque si, a pero ver, por contra tamén o Celta tamén B, tes a posibilidade de que a xente o mellor nunha liga de filiais, por eso che digo, todos son pros e contras, nunha liga de filiais tes a posibilidade o mellor de xogar sin esa presión dun descenso, xa, de que a xente que precisamente está nesa etapa de formación pois poda expresarse futbolísticamente sin ese xugo de ui, cuidado que igual nos pasa isto, nos pasa o outro. Bueno, en fin, todo é a valorar, non? E ademais incluso se poden coller referencias de outros deportes, non? Dicir, na NBA teñen a liga de desenrolo, onde non só hai xogadores novos, a veces hai xogadores sí. xa talluditos, non? Pero aí tamén, o sea, saes e xogas, non hai problema de ui que descendemos, ni ui que nos... Non, saes, xogas, e intentas xogar da mellor maneira para que se fixen en ti e che leven para un equipo e che den un contrato profesional, xa. non? Bueno, Mira, ahora que é falas algo a ter en conta. da NBA, da Liga de Desarrollo, salimos un pouco de Galicia. Vamos a salir que levamos 2 días falando só de Galicia. Fran Hermida, Superliga. Sí ou non? Non, Por qué? convencido, non. Porque non compro ningún dos motivos que dixeron polos que eso iba a ser a panacea. É dicir, eh, eu sempre poño un exemplo. É dicir, eu dos mellores concertos que vin na miña vida foi un concerto de U2 en Lisboa. Unha experiencia que deberíamos ter todos os seres humanos. Para mí foi un concerto espectacular. Se eu fose a ver un concerto de U2 como aquel todos os sábados, Xa. acabaría por non darlle valor a aquelo, non? Iso por unha banda.
Por outra banda, cando che falan de criterios económicos e todo iso, tampouco me compro nada. Porque clubes que agora de repente din que teñen un problemón tremendo de pasta hasta comezos deste ano e estiveron gastando en fichar xente sin xeito nin maneira. Xogadores que o mellor tiñan nome, pero tamén xogadores que non tiñan nome ningún. E aí estiveron. E en terceiro lugar, porque tamén o que sí que ten demostrado o fútbol é que moitas veces o que queren é ter máis cartos para gastar máis e para despilfarrar máis. Entón, se o Madrid ou o Barça están gastando cento e pico kilos en fichar a xente sin xeito ni maneira, non teñas dúbida que se chega ahora non sei quen e lle regala 500 millóns, seguirían facendo esas fichaxes só que en vez de pagarlle cento e pico millóns lle pagarían 200 e pico. É dicir, que ian facer? Inflar o mercado, seguir pagando cantidades inxentes e ao final non mellorar absolutamente nada, desde logo as súas finanzas, nin tampouco posiblemente os seus plantéis. Entón, pois mira, como eu creo que despois, se montan a Superliga, iban dicir que lles fan falta ainda máis cartos e que había que ir a por unha mega liga, pois mira, Xa. evitemos todo eso, e deixémonos de mandangas. E aparte hai países que o viron moi claro, non? Mira, antes de que saíra o tema da Superliga, cando xa se falaba de que algo se estaba cocendo, eu así con xente do meu entorno sempre lles dicía, mira, non sei saber a Superliga, o que teño claro é que Inglaterra non entra. Porque tens que ser eu non me considero un conocedor ningún experto, pero Xa. sabendo un pouco como funciona o aficionado da Liga Inglesa, todo o mundo sabe que os ingleses o que lles mola é pegar un salto ao continente unha ou dúas veces ao ano para xogar con algúns de por aquí, pero depois o resto do ano a un aficionado do Tottenham o que lle mola é ir xogar contra o Arsenal e contra o Chelsea e facer unha excursión para verse cos do Newcastle e non sei, é dicir, a batallita entre eles. Eso en Gran Bretaña, bueno, en Inglaterra o teñen clarísimo. E por eso se botaron ali a rúa os seus afeicionados a Ainda, dicir que ainda ni están, de que eu coña, flipei. vamos. Ainda están. Os do United ainda están. Ainda esta semana estaban boicoteando un partido. Sí, Xa porque os do dixeron que non United iban. xa teñen outra liga, é dicir, os do United aproveitan isto Sí, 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 e sí, sí, eu os do flipei. United dixeron, dunha vez que saímos da casa e collemos a pancarta para dicir que non queremos a Euroliga, vamos a ver se temos sorte e conseguimos votar os propietarios Sí, do sí, sí, clube. sí, eu flipei. Entón, eles agora xa colleron carrerilla e dixeron, veña, nos aproveitamos e xa pedimos por todo, non? Pero chocou moitísimo, porque ti Sí, sí. imaginaste eso aquí. Porque este desta semana non conseguiron facelo. Pero fai 2 semanas ou 3 contra o Everton conseguiron aplazar o partido. Que é unha salvajada. É unha auténtica salvajada. Sí, sí. É outro rollo, outro rollo. Eu, a ver, eu tiña moitas dúdas ca Superliga, porque evidentemente, cando escuitaba falar a Florentino de que o fútbol ten falta de cartos, dademe a min 500 millóns e eu só reparto para baixo. Decías ti, compañeiro, a ver. Que se che ve vir. Pero eu que Hombre. intento ser o baloncesto e tal, a min os formatos tipo Euroliga a min non me disgusta. A min, por exemplo, a Euroliga non me disgusta. Pero claro, tamén igual é porque eu non mamo baloncesto todos os días, sabes? Eu vexo de vez en No, cando a Final pero Four. aparte na creación da Euroliga hai un criterio deportivo, pero na historia esta da Superliga hai un criterio digital de dedo. Xa, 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 xa. Ti, e dis, ostra, e logo non vai entrar na Superliga o Porto, que está todos os anos aí facendo un papelón na Liga de Campións. E logo o Ajax tampouco, decir, empezabas a meter un vistazo e faltaban equipos, pero que depois ainda por riba había equipos que dicían, joder, pero se estes non gañaron nada nos últimos 30 anos, Nos últimos 30. Eu que fan aí? cando saiu a lista dixen eu, que fai o Tottenham nunha Superliga? Que Bueno, sí, gaña, basta o dolor, sí, correcto. Pero que fai o que Tottenham bueno, nunha Superliga? e un estadio precioso, pero Sí, está depois impresionante, impresionante. Pero, que faz aquí? Sabes? no. Uh -huh.
Non sei, pero Sí, iso é sí. super raro. Que bueno, o Por eso che Atlético, digo que foi todo bastante chapucero, bastante chapucero. o Atlético de Pero Madrid bueno, a sabes? nivel España sí que ten os seus títulos tal, pero bueno, o Atlético de Madrid a nivel Europa tampouco é un grande. Ten No. Europa League, creo que ten Europa League, creo que ten Recopa. Non é un grande, o sea, o Ajax que dis ti ten moito Ujú. máis títulos europeos que o Atlético. Sí, tiña a sensación de que Oye, era un pouco a dedo, sí. no, no, de dedocracia total. Sí. Coido que se che pira a moderadora, dalle as boas noites, tío. Ai, vai dormir xa. Ai, por Dios. Despois por aí música Home, ten o seu aquel, despois por aí música será por aí polo chat. Ponme a Max. Bueno, hombre, se na conocer eu. É que xa é unha cuarto, a verdade é que puñémonos os dous aquí, canto levamos? 3 horas e media. 3 horas e media levamos aquí. Como Fidel Castro, tío. Son como Mira, Fidel Castro dando discursos, hoxe viñastes preparado porque o outro día acórdome que a terceira hora tuveste que ir cargar os auriculares. E esta vez xa os traías o 100%, porque aí estés aguantando. Sí, non, porque ademais fun cambiando, cambiei de ubicación. Mira, os teño enchufados e entón poño un, cando se me descarga, cambio o outro e meto ese a cargar, Vou en mono, non vou en estéreo, Unha para aprender, dúas para saber. Que din na miña terra. Home, claro, tío, eso é así, hai que intentar aprender das experiencias, A verdade é que a min pásaseme boiando. Eu teño tamén, sabes que teño leria a tope, pásaseme boiando. Pero cando queiras, deixamos. Un día temos que vir e falar de todo menos do deporte. Xa, E, a ver, e, a idea de hoxe e, non era e esa. A idea de hoxe non era esa, A idea de hoxe non era esa. Pero cando empecé a comentar o de que viñas tal, é que era todo, meu. O sea, era todo o entrenador do Depor. Quen ficha o Depor? Non sei que o Depor. Do Depor. E claro, a ver, sabes? imos facer unha cousa, cos que ainda están enteiros no chat. Aí, a min Creo que son dous. pareceme Que creo impresionante que son dous. a 1:15 da mañán parece impresionante que no chat falaran dous, pero a min aquí márcame que somos 25. A min pareceme impresionante. Aí está, pois non imos facer rimas. Mira, os que están no chat. Veña, que digan aí temas que lles gustaría que tocáramos noutros días. Eu creo que o ciclismo hai máis dunha persona que lle gustaría. Veña, pois O ciclismo hai temos máis que dunha vir a persona. O falar. que pasa é que aí sí que me tes que dar tempo para prepararme, porque aí sí que non. Aí sí que non. Vale. Pois veña, non, sin problema, ciclismo, pero que máis? Que máis Xandi di Moda. por aí a xente? Ves aquí va a dormir? Ti ves aquí va a dormir? Que marcho deica que teño que ir dormir. En canto lle das un pouquiño de tal, xa está aí. Moda. Eu de moda música. Eu falaría de música, por exemplo. de música, sí, tío. Quero vir aquí a falar de música. Eu falaría de música. Sí, Porque sí, aparte tamén me dá a min chance para meter publicidade de moita xente gallega que está facendo música agora co tema da pandemia. É que me parece moi sorprendente. Non sei se te acordas que faleiche da última vez que viñeste aquí un chavaliño de Camariñas. Sí, sí. Que se o teño no radar para levar a Radio Nordés, Sí. Xa cho digo. Sí. Hostia, sí, como me alegro. Pois é que é impresionante. Fíxonos agora unha base destas tranquiliña para poñer de fondo nos... Mira, feito vou a poñer. Para poñer de fondo nos streamings, unha base así moi suaviña, cousas, chámase. E hai bastantes máis que, a ver, evidentemente non vou dicir agora que non vou dicir agora que o COVID estuvo ben, evidentemente non estuvo ben. Pero sí que houbo cousas que ao mellor da outra maneira non se farían e que dá justo, tío, que dá justo. E o tema dos grupos gallegos é unha cousa así. O sea, cousas, verto temazos. Non sei. Eu creo que podo dar unha boa charla. E aparte sí. Mira, a cousas mira, ademais é que é poutrero, hai que facer unha cousa. Nunca mellor dicho. Por respeto a esta xente que aguantou aquí 3 horas de batalla e de chapa, oye, imos facer o próximo cos temas que les propoñen. Por ahora foi música
ciclismo, bueno, de moda, pois que aporte ela, porque De moda, moda, mira, xa teño aquí apuntado. de moda podo dar un pouco de noxo, pero bueno, eu intento tamén. A ver, eu diría, igual é moi típico esta, moi tal. Pero moda, cine, series, o mítico que se sale do deporte. Eso sempre se pode falar. Eso é un tema que sempre se pode falar. Punta tamén. Oi, que me congelaste aí. Po frío non hai, Non hai. Hola. Quedei Ahora. congelado, bueno. Ahora. Aí está. Ahora se teño, sí. Xa me meteron no microondas, xa Mira, descongelei. apunto temas: música, cine, series, Sí. moda e tecnología na Costa da Morte. Oh, sí. De Costa da Morte tamén hai que falar. Costa da Di Morte por aquí que o de moda era coña, podes quitar moda. Uf, que safada. Pero sí, e aparte se chío, pois, por exemplo, eu a cousas seguidor meu. Podo lle falar e metémolo por aquí. O sea, aquí o que se nos ocurre, eu sin fallo dolle pa diante. E isto que estás escuitando de fondo, non sei se se escuita ben. Eu non escoito nada, No. Non. No chat non escoitades que puxen de fondo. Escoitase no chat a música. Sí, ves, xa sí. Non sei, igual é. Non chaja o Corcubión. Seguramente é porque teñas silenciado, non, o directo. Para non escoitarte doble. Vale. Oye, propoñen outro tema aquí, sí, tío. A ruta dos faros. Quero falar tamén da ruta dos A faros. ruta dos faros. As rutas. Fixen o ano pasado, As rutas Bueno, pero da Costa da Morte. Eu fixen o Camiño dos Faros o verán pasado. O camiño dos faros. Eso leva, Sí. Eso leva, Bueno, hai que darlle, hai que camiñar. Pero espectacular. Sí, me parece un tema aí un acerto total ese tema. Sí, apuntado tamén, Sí. Música, ciclismo, Series, ruta dos faros. series e ruta dos faros. Me parece maravilloso. Camiño dos faros. Vouche falar eu tamén da ruta das fervenzas de Masariños. Pois sí, que tamén teño ganas de facela. Que está guapísima. Está moi chula. E Adrián Candal poñen aí. Un fenómeno. Mercas chicles no quiosco Rosalía. Pregunta a Xan. Debe de estar escribindo camente porque en teoría está dormindo, pero aí a tes. Son clientes. Sí, non? Dixen que mudaban moda son. por Lalín. Non imos falar de Lalín. Xa falas ti todos os días. Non imos falar de Lalín. No. O de Lalín, os cocidos, Era máis. Sí. Sí, aquí hai. E non é pouca cousa. Hai fans de Adrián Candal polo chat tamén, Si, xa me comentaron Home, máis dunha vez. Ten que haber, é un fenómeno. Sí, máis dunha vez. Pois oye, temos aquí temitas para. Eu se chío, hoxe a idea que tiña non era só o Depor, pero é que se chío, que as preguntas que me pasaron todas por privado que era todo. Xa non era só o Depor. O sea, non é que fora só o Depor, era solo quen vai entrenar o Depor. A ver, vale, oye. El tamén ten o seu choio, sabes? Non vai vir aquí. Dijo eu, non, igual a empresa que me paga quere que o conte ali, Claro, pero aquí conto outras moitas cousas, Pero a mí se me... Está como na radio, pero a mí se me din quero isto, pois mira, eu douche isto. É xa el que me manda merda ou que faga como quira. Eu douche isto. Ademais, é como que falábamos antes. Destes outros temas que imos falar o próximo día son dos que non falo na miña empresa. Ves? Isto fago aquí en exclusiva. Me falta, estás a un paso de pedirme sueldo. Pois de verdad que é un placer sempre terche por aquí. Espero que che mole. O sea, de verdad, espero que che mole. Eu entendo que se estás aquí 3 horas e 40 minutos mal non estuvestes.
Home, se non me molara non tería repetido. Así que, Tamén, e además xa dixen o primeiro día. tamén. Ti, cando me avises, eu veño. Me dixestes, oye, ves este venres? E aquí estou, E sabes? aparte, destes un empujón porque teño un objetivo era para este verano, pero só adiantei. Teño un objetivo que era chegar a 700 seguidores. E Ostras, que túa charliña de hoxe sí. quedamos a 3. A non ser que Ostras, se me tío. dean de baixa ahora cando acaba a charliña. Non o digas, que hai xente moi cabrona. Hai xente, sí. Non, mas Twitch é así. Twitch vai arriba, baixo, arriba, baixo, arriba, baixo. Pero sí, sí. Tiña... A ver, aquí na pantalla ves 692, pero é porque eso tardan en actualizar e todo o rollo. Pero... Estamos a 3. Un Bueno, bobo pues, aquí contando tonterías. E que ahora consigo traer a un periodista tal e tal. 700. 6 meses ten o canal. E a mí parece impresionante. Parece impresionante. pues a verdade que sí, está ben isto. Sí, sí, sí. Aquí... Pues nada, home, 700 os consigues agora en menos de nada, home. Ahora, en canto saque o Cuba Libre. Home, se empezas con cubatas, tens que chegar a 1000, tío. Mañán tiña gana. O que pasa é que non sei como vai o tema dos dereitos. Tiña gana mañán de facer Eurovisión. Tiña moita gana de facer Eurovisión. Non te metas un follón a ver se che van a pechar o telderete. Xa. Faime caso. É que che pechen o telderete por Eurovisión. Ostras. Oye, Tuvera unha idea, o que pasa é que pero... non me respondiu a xente. Que era facer unha Eurovisión nós. Traer xente que cantara. Xente non profesional, xa, en plan Daniel, Sí. Xan, Laura, que anda por aí, que cantaran e facer nosas votacións e todo o rollo. Pero se me cayó. Teño que proponer esas cosas a 6 da mañá. A 6 da mañá a punto de Claro, eso sin beber é complicado, Pero oye, dicir salvajadas sobre Eurovisión, a mí Eurovisión non me mola, ¿no? Tal. Pero si me pone en plan dicir gilipolleces sobre Eurovisión, aí sí que me mola. Aí sí que... É que Eurovisión como que fai 10 anos que non vexo Eurovisión. Pero vexo que está todo o mundo aí tal, e eu vou a carto, eu vou a... Sí. Tío anda abre Eu no o bar. Twitter. Tío bar abro onde está a xente. Pois aí vou. Exacto. Pois é igual, eu collo, digo, hostia, non lle fago nin caso, non? Pero de repente abro o Twitter e vexo que a peña está falando de Eurovisión, deben estar con Eurovisión. E eu poño, pero, o sea, me dá igual o que hai, o que actúan e o que cantan, non? É a decir burradas no Twitter sobre Eurovisión. Pois eu quería facer eso aquí. Pero bueno, a ver como fago. Nada, mira, vouche despedir porque como tes apuntado a cousas e tal, e eu me parece un chaval que merece todo o que lle pase, como falábamos antes de varias xente, non? Que merece todo o que lle pase. Gustaríame que, bueno, que te despidas como te queiras, que poñas o volumen do stream, que o poñas, sí. E que escoites unha canción de cousas comigo. Ah, sí, coño, sí que me mola. No, é que outro día, a raíz de que me falaste del, estiven escoitando cousas de cousas. Falando outro día con José Manuel Mira, con Josiño, que é o fenómeno está aquí en Radio Nordés, dixemos, temos que traelo aquí a radio tal. No, me molou. Sí. Eu, para min, hai unha que é da Lúa a Marte, que me encantou. Encantoume. Que Fran... bueno, a ver, tamén podes pedir ti unha canción para que che despida. Sí. Xa que a cousa xa o tes no radar, e xa conseguín que o teñas no radar, pídeme ti unha canción. Pois mira, é que unha canción é complicado porque son tantas e teño tantas e tantos gustos diversos, pero mira, voume quedar cun clásico, voume quedar con algo suaviño para estas horas, así moi de final de día e de relaxarse. Vou a quedar con un grupo que me encanta, que xa o dixen antes, que é U2. Pode ser U2? Pode ser calquera. Pois
With or Without You me parece unha canción ideal para escoitar, para poñer os cascos así de noite. Si tes unha ría como esta aquí, a ría de Corcubión, te pos a mirar, a disfrutar da música. E iso non se paga con cartos. Pois para ti, con moito cariño, moitas gracias por estar aquí. Verémonos pronto. Eso espero, con U2, With or Without You. Subo o volumen ao stream. Un bicazo meu, mil gracias. Como di o chat, grande Fran. Verémonos, espero, en 15 días. Bueno, pues nada, en 15 días espero estar eu tamén aquí. E nada, un bico, moitas grazas a toda a xente que estivo aí no chat aguantando esta chapa, que mira que teño Leria e Carrete e tal, e aguantades aí. Así que, oye, graciñas, un placer estar con vos toda esta noitiña, nada, cando me volvades a chamar eu veño aquí a dar a brasa, Mira, marcho contento, que estamos en 23, que estamos nunha cifra así boa, e antes de que marche máis xente, digo, eu isto deixei no ben, depois se estropea, non é cousa miña, pero estou seguro que vai a ir para arriba, porque dis que agora vas montar aquí un pub e que vai haber cubatas e tal. Eso trae xente, fijo. Eso trae sempre. Enorme, Fran, de verdad, enorme. Moitísimas gracias. U2 para ti. Vémonos. Un miguiño meu. Boa noite. E eu vou facer o Cuba Libre.